Boa tarde. Damos comezo á sesión extraordinaria do pleno de hoxe, 4 de febreiro. Disculpar a non asistencia do voceiro do Partido Popular, de Manuel Fafián. E vamos xa co primeiro punto de orde do día, que é a aprobación das actas das sesións anteriores. Algúnha cuestión con respecto ás actas? Enténdense, por tanto, aprobadas por unanimidade. O punto 2 é a dación de conta do informe sobre o cumprimento da Lei de Morosidade correspondente ao cuarto trimestre de 2020. Damos conta. O punto 3 é o proxecto de obra senda ciclable no CEC Abegondo Cecebre, no tramo 1. Acordo que proceda. Ben, a Comisión Informativa de Asuntos do Pleno, en xuntanza do 1 de febreiro de 2021, ditaminou favorablemente e propón ao Pleno a adopción do seguinte acordo. Visto o requerimento da documentación achegada pola Deputación Provincial da Coruña con motivo da súa próxima contratación do proxecto de obra senda ciclable Bergondo Cecebre tramo 1, financiado pola Deputación e polo Fondo FEDER a través da convocatoria aprobada polo Real Decreto 616/2017 do 16 de xuño do Ministerio de Enerxía, Turismo e Xenda Digital, pola que se regula a concesión directa de subvencións a proxectos singulares de entidades locais que favorezan o paso a unha economía baixa en carbono no marco do Programa Operativo de Crecemento Sustentable 2014-2020, xestionada polo Instituto para a Diversificación e Aforro da Enerxía, vistos os informes técnicos xurídicos sobrantes no expediente administrativo, e vista a premura da Deputación Provincial na ausencia de que polo Concello se aprobase o proxecto para a súa remisión dentro do ano 2020 a Deputación Provincial da Coruña, vista a resolución da Alcaldía 1465 de 23 de decembro de 2020, pola que se aproba de bendito proxecto remitindo a documentación á Deputación o 24 de decembro con registro de saída 881, no uso das atribucións legalmente conferidas, propoño ao Pleno previo ditame da Comisión Informativa a adopción do seguinte acordo. Primeiro, ratificar a resolución da Alcaldía número 1465 do 23 de decembro de 2020, no seu punto primeiro relativo á aprobación dos proxectos de obra que se detallan, que é a senda ciclable Abegondo Cecebre tramo 1 con custo de execución de 810.428,4 euros. Segundo, efectuar unha encomenda de xestión a prol da Deputación da Coruña para a contratación e execución das obras incluídas no cadro anterior, facultando a alcaldesa presidenta para a asignatura do correspondente convenio. E terceiro, asumir o compromiso de proceder ao mantemento e conservación daqueles tramos cuxa titularidade pertence ao Concello de Bergondo a partir da data de entrega das obras. Ben, outro día na Comisión Informativa fixe máis ou menos un repaso un pouco de como xurdira esta senda e demais. Son coñecedores os concelleiros e concelleiras tamén do proxecto e, bueno, por non repetirnos e tamén para que o pleno pois non se faga máis longo do debido e que non teñamos que estar aquí, bueno, pois eso, me remito xa ao dito na Comisión Informativa. Esta obra pois a vai a licitar a Deputación da Coruña e despois o noso compromiso, tal e como se di aí, é o de asumir o mantemento e conservación nos tramos que pasan polo noso Concello, que basicamente veñen salindo de Horto conectando con Guísamo por varias opcións, aproximadamente en 4 kilómetros. Ten a palabra a voceira do Partido Popular. Sí, gracias. Yo le había preguntado a la comisión si este proyecto nos va a reportar algún tipo de apoyo también económico para el mantenimiento de esta senda o para su promoción. No, vostede me preguntou si tiña algún custe para nós, si tiñamos que pagar algo agora. No. E lle contestei na Comisión Informativa que non. No, dijo, eso vendrá después. Yo le había preguntado si esto implicaba que vengan algún tipo de ayudas por pertenecer, por estar dentro de esta senda, que ayuden luego al ayuntamiento, algún tipo de dotación económica para ayudar el mantenimiento, y usted me contestó, no, eso tendremos que hacerlo nosotros. Claro. Yo le digo otro tipo de ayuda, si se espera que esto reporte algún tipo de... Igual que polo de agora eso non se sabe. Se lle poño os exemplos de proxectos europeos anteriores que licitou a Diputación, o exemplo, o Plan Mandeo, para algunha cuestión en concreto, pois se teñen dado axudas, pero xa moi puntuais. Neste caso, como a maior parte destas inversións se levan a cabo pola
pola administración, digamos, pois máis grande, sexa o Estado, a autonomía ou o que sexa, pero despois o mantemento lle corresponde pois ao Concello. Véxase depuradora, non quere decir que nun momento non poida sair unha axuda exclusiva ou específica para mantementos de saneamiento, xa digo, o poño por exemplo, pero senón o mantemento corresponde neste caso ao Concello. Por lo tanto, se en algún momento pode haber algún tipo de subvención específica para isto, é un pouco pronto para sabelo. Bueno, de acordo. Ten a palabra o voceiro do BNG. Nada, para a nosa parte entendemos que é que vai supoñer unha mellora nun tipo de mobilidade sostible, polo tanto o noso voto vai ser favorable. Ten a palabra o voceiro da Alternativa dos Veciños. Sí, é unha iniciativa, un proxecto moi interesantes que, bueno, pues nos toca tamén un cachiño e iso pues tamén nos axuda precisamente na dirección do deporte tamén, non? Desde logo o noso voto vai ser favorable. Ben, votos, por tanto, a favor da proposta. Enténdese, por tanto, aprobada por unanimidade. O punto número 4 é o Plan Provincial de Cooperación a Obras e Servicios de Competencia Municipal, o POS adicional, neste caso, 1/2021, para financiamento de gastos sociais extraordinarios. Acordo que proceda. A Comisión Informativa de Asuntos do Pleno, en xuntanza de 1 de febreiro, ditaminou favorablemente e propón ao Pleno a adopción do seguinte acordo. Vista circular da Deputación Provincial da Coruña relativa á comunicación da aprobación das bases reguladoras do Plan Provincial de Cooperación ás Obras e Servizos de Competencia Municipal 2021, recibido 30 de novembro de 2020, e as bases do bendito plan publicadas no Boletín Oficial da Provincia 205 de 1 de decembro do pasado ano, así como a súa modificación comunicada mediante circular de decembro de 2020, publicada no Boletín Oficial da Provincia número 225 do 31 de decembro, visto que na devandita circular comunícase a asignación do POS 2021 adicional ao Concello de Bergondo por un importe de 108.925,28 euros, proponse ao Pleno por ditame da Comisión Informativa a adopción do seguinte acordo. Primeiro, participar no Plan Provincial de Cooperación ás Obras e Servizos de Competencia Municipal POS adicional 1/2021 da Deputación Provincial da Coruña para o financiamento de gastos sociais extraordinarios, cuxas bases se coñecen e aceptan na súa totalidade, e solicitar a aplicación da achega provincial asignada aos gastos sociais que se detallan no informe emitido pola intervención do Concello, segundo se indica a continuación. A achega provincial asignada aplicada ao financiamento dos gastos sociais extraordinarios, 108.925,28 euros. No apartado de reforzo de persoal técnico ou administrativo adscritos aos servizos sociais co obxeto de apoiar os equipos actuais e facilitar a tramitación urxente das prestacións ao obxeto deste plan, previsión de gasto para o ano 2021 15.000 euros, que a estimación do gasto a financiar polo Concello, coincide co esa estimación. No apartado ampliar e dotar as partidas destinadas a garantir ingresos suficientes ás persoas soas ou familias maiores, persoas con diversidade funcional, mulleres en risco de exclusión social ou vítimas de violencia de xénero, con baixos ou nulos ingresos económicos, mediante axudas económicas para asegurar a cobertura das necesidades básicas, vivenda, alimentación, electricidade, gastos médicos ou farmacéuticos, transporte, que favorece a integración. Previsión do gasto para 2021, 40.000 euros, que coincide coa estimación do gasto que realiza o Concello. Reforzo dos servizos e axudas económicas para respiro familiar e medidas de conciliación, a previsión de 15.000 euros. Adquisición de medios de prevención EPIs destinados exclusivamente aos profesionais dos servizos sociais e persoas usuarias dos programas que non conten con medios para adquirir os mesmos a criterio do persoal técnicos do Concello dos servizos sociais, a previsión para o ano 2021 10.000 euros. E outras medidas que os servizos sociais das entidades locais consideren imprescindibles e urxentes para atender as entidades especialmente vulnerables, así como os servizos e centros de carácter municipal con motivo da crise sanitaria que se sean debidamente justificados, previsión 28.925,28 euros, que fan o total 208.925,28 euros. E segundo, facultar expresamente a Alcaldía para todo relacionado coa tramitación e xestión do presente acordo e do correspondiente expediente. Ben, pois esta proposta é a previsión, non deixa de ser efectiva, unha previsión de desglose deste plan que o ano pasado
se nos asignou por 31.000 euros e que este ano, pois, bueno, dadas as condicións, os momentos nos que estamos pasando, pois implica moito máis o gasto no social, son 108.000 os que nos corresponden ao Concello de Bergondo. Fixemos un desglose en función das necesidades previstas, independentemente tamén dos orzamentos municipais, está claro, non? Coa idea de reforzar o equipo durante unhos meses, o equipo dos servicios sociais cunha parte, financiar a outra parte precisamente con esos 40.000 euros tamén de emerxencia social, reforzar o servicio de conciliación que tamén está incrementado, os EPIs que son tamén importantes, non? E logo outras medidas que se están a traballar tamén no Departamento dos Servicios Sociais e que tamén pois poidan axudar ás familias nestes momentos. Ten a palabra a voceira do Partido Popular. Gracias. ¿Cree que será suficiente teniendo en cuenta que puede que isto se amplíe? No, a ver, pero que non vai a ser suficiente. Xa Vale. digo que os orzamentos municipais non veñen. Estos son os 108.000 euros que nos dá a Diputación. Entonces son a que imos destinar estos 108.000 euros. Obviamente, todo isto hai que incrementalo despois con partidas municipais, está claro. Pero, bueno, este é o desglose, unha proposta de desglose para despois xustificar o gasto que se nos bueno, cos certificados, cos informes dos servicios e xustificar estas cantidades. É unha moi boa axuda, xa digo, superior a do ano pasado, bastante superior, e logo nos tocará tamén dentro do Concello pois facer o esforzo tamén nos nosos orzamentos. Y más o menos el tiempo el que está previsto que esto se haga efectivo. Isto é para todo o ano. Isto é a anualidade. Pero en que momento pueda llegar al ayuntamiento para poder Da ser? igual. Nos estamos aplicando xa como a quen di de onde xaneiro. Non estamos esperando a que veñan as partidas para facer para emerxencia social, para conciliación, para comprar EPIs, ou estamos comprando xa con fondos propios, e logo haberá que xustificar. Que pasa? Que ao final nos encontraremos con as facturas e con os gastos orixinados X e nos tocará xustificar para este caso concreto 108.000 euros. Pero non temos que esperar a que nos veñan os fondos neste caso, porque xa estamos traballando, claro. Bueno, pero ahora mismo está pagando eso con fondos propios. Claro. Pero yo le pregunto, ¿cuándo? Da igual. Bueno, da igual, usted estos 108.000 euros no los tiene todavía de la Diputación. No. Estamos aprobando todavía el POS. Sí. Quiero decir, ¿y cuándo cuentan más o menos por los plazos que pueda llegar efectivamente ese dinero de la Diputación? Pero que no digo que es que no esté haciendo el gasto porque no tiene el dinero. Digo, ¿cuándo cree que llegará a las arcas municipales este efectivo de la Diputación? Realmente, cando chego o efectivo da Diputación da igual, se empeza a xerar crédito desde o momento, desde agora, realmente desde que o aprobemos, co cal xa temos crédito para poder contratar. Non sei se hai unha fase de adianto, de xustificación, nos van a facer, como case sempre está facendo a Diputación, facernos, pois, a mellor o 50% nun momento e o outro 50% mentras nós non nos xustifiquemos, non o pagan, pero eso nos pasa con todas as subvencións. Por sorte, o Concello de Bergondo, pola súa situación financiera e económica, non precisa de ter os fondos líquidos en tesorería para poder facer fronte aos gastos e pagar as facturas. Entonces, con tal de ter asignado, que é o que hoxe aprobaremos e logo nos teñen que reafirmar pois cando nos veña, igual que no siguiente punto, igual que no siguiente post, pois nos chega a circular aprobando, dando por bo esta proposta, e podemos empezar a traballar. Non necesitamos que nos entren os 100.000 euros en tesorería. Bueno, mientras eso no perjudica otras partidas. No, vale. no. Si estamos gastando de lo que todavía no tenemos, lo quitamos a otra partida, por si acaso no perjudica. Bien. No. De acuerdo, gracias. Ten a palabra o voceiro do BNG. Si, no que respecta ao reforzo de persoal, estímase que sexa... Perdón? No que se corresponde co reforzo de persoal, Sí. digo. Si se estima que sexa
contratación inmediata ou... No, inmediata probablemente no. Será, a ver, a nosa estimación é que eso sexa un contrato de 6 meses para acumulación de tareas que son necesarias no servicio. Non olvidemos, non pode ser unha plaza tampouco de máis tempo. E aproveitando que, como vostedes saben, temos tamén unha oferta pública aprobada do ano 2020 e que sairá próximamente, bueno, pois teremos, digamos, aí unha bolsa xa, digamos, de persoal suficiente para poder tamén tirar deso. Eu me temo que antes do mes de maio ou xuño non vai a estar. Entonces, por eso estimamos aproximadamente 6 meses e non imos poder xustificar con máis, digamos, para este exercicio. Máis menos, pero xa digo, son previsións. Ten a palabra o voceiro de Alternativas Veciñas. Nada que manifestar. Votos a favor da proposta. Enténdese, por tanto, aprobada por unanimidade. O punto número 5 é o Plan Provincial de Cooperación a Obras e Servicios de Competencia Municipal POSPLUS 2021. Ben, vista circular da Deputación relativa á comunicación da aprobación das bases reguladoras do Plan Provincial de Cooperación aos Obras e Servicios de Competencia Municipal 2021, recibido a 30 de novembro, e as bases publicadas no Boletín Oficial da Provincia número 205 de 1 de decembro, así como a súa modificación comunicada ao Concello por circular de decembro de 2020 publicada no Boletín Oficial da Provincia 225 de 31 de decembro, visto que na devandita circular comunícase a asignación do POS 2021 ao Concello de Bergondo por un importe total de 340.822 euros, propónse ao Pleno, por ditame da Comisión Informativa, a adopción da seguinte proposta de acordo. Primeiro, participar no Plan Provincial de Cooperación aos Obras e Servicios de Competencia Municipal, Plan Único de Concellos POS 2021 da Deputación Provincial da Coruña, cusas bases se coñecen e aceptan na súa totalidade, e solicitar a aplicación da achega e préstamo provincial asignados aos obxectos que se indican a continuación, separando os que se financian con cargo a achega provincial 2021, achega provincial 2020 e préstamo provincial 2021. Achega provincial 2020 ou 21 aplicado ao financiamento de pago a provedores, 0 euros. Financiamento de gastos correntes, achega provincial 2021 aplicado ao financiamento de gastos correntes con cargo de Deputación, 100.000 euros. Financiamento de investimentos, achega provincial, denominación de obra ou suministración, achega provincial 2021. Denominación de obra ou suministración, proxecto de mellora de camiños con aglomerado asfáltico nas parroquias de Guísamo, Moruxo, Uces e Bergondo. Financiamento de investimento, Deputación 79.726,71 euros, Concello 72.269,60 euros, orzamento total 151.996,31 euros. Achega provincial 2020, investimentos financieramente sostibles, denominación de investimento, mellora de urbanización e instalacións da área recreativa de Lubre, financiamento de investimento, Deputación 118.303,22 euros, Concello 187.448,11 euros, orzamento total 305.751,33 euros. Aprobar os proxectos das obras incluídas no POS 2021 que se relacionan nestas táboas. Bueno, o resumo total sería a chega da Deputación 298.029,93 euros, Concello 359.717,71 euros, total 657.747,64 euros. Segundo, aprobar o plan complementario do ano 2021, no que se incluen os investimentos financieramente sostibles que a continuación se indican, e aprobar o correspondente proxecto de gasto. Denominación de investimento, mellora de camiños con aglomerado asfáltico ou rega asfáltica nas parroquias de Cortiñán, Guístamo, Bixoi, Bergondo, Lubre, Moruxo e Ouces, de Concello de Bergondo, orzamento 315.629,32 euros. Terceiro, declarar que o Concello ten a disponibilidade dos terreos, augas e servidumes para a execución das obras e que está en trámite de resolver o relacionado coas concesións e autorizacións administrativas que legalmente sexan necesarias. Cuarto, comprometerse ao Concello a incluir no orzamento municipal de 2021 os fondos necesarios para facer fronte á chega municipal dos investimentos incluídos na anualidade de 2021.
Quinto, solicitar da Deputación Provincial a delegación neste Concello da contratación e execución das obras ou suministracións incluídas no plan que se entenderá aceptada se esta se produce efectivamente. Sexto, declarar que o Concello non solicitou nin percibiu ningunha subvención de outras administracións públicas para o financiamento das distintas actuacións incluídas neste plan e no caso de que existan axudas ou subvencións concorrentes de outras administracións achegará o detalle de cada unha delas acreditándose que a suma total non supera o 100% do seu importe. Sétimo, autorízase a Deputación Provincial da Coruña a obter as certificacións da Axencia Estatal de Administración Tributaria da Tesourería da Seguridade Social nas que se acredite que o Concello está no corrente nas súas obrigas tributarias e coa Seguridade Social. O oitavo, facultar expresamente a Alcaldía para todo relacionado coa tramitación e xestión do presente acordo e o correspondente expediente. Ben, pois a proposta, como se di, consta de financiar con gasto corrente 100.000 euros e despois realmente meter propoñemos unhas obras por valor de 457.000 máis o complementario de 315, estaríamos falando de 773.000 euros en inversión. O digo polo feito de poñer 100.000 euros a gasto corriente non significa que a Deputación nos vaya a financiar o gasto corriente exclusivamente, senón que é máis cómodo, incluso porque se xustifica moito antes tamén o gasto pois nas facturas do alumeado, etc. Na proposta que se fai. As obras que se inclúen son dous proxectos de arranxos de asfaltados de camiños. No principal metemos 5 camiños, ese proxecto de 151.000 euros, 5 camiños con diferentes subcamiños, chamémoslle así, por 3 kilómetros e medio aproximadamente. E no pos adicional metemos tamén 12 camiños, pois con tamén o mismo, con subcamiños, chamémoslle tamén así, por un valor de 315.000 euros, son 6 kilómetros e medio aproximadamente. Eso para a proposta do adicional. Na proposta tamén do principal incluímos a mellora de urbanización na zona da área recreativa de Lubre, en donde lles explicaba o outro día que nos quedará pendiente para outro proxecto, algo no que tamén xa se está traballando, que é o actual edificio do centro social e, bueno, pois aproveitalo mellor tamén agora que o COVID nos fixo realmente plantexarnos, bueno, pois moitas cuestións, o tema dos espazos, a apertura de espazos e demais. Pero, bueno, centrándonos na proposta actual, facemos unha ordenación mellor do espacio, tanto cos xogos infantís, se adecenta tamén os viarios, xa que tamén se procede ao seu asfaltado, se cambia a zona de xogos infantiles para situarla nun espacio onde tamén teñan cabida máis xogos, se sanea todo, obviamente, pois tamén con rede tamén de pluviais e demais. A pista polideportiva se lle fai un recubrimento exterior tamén para cubrir mellor e resgardala tamén de espacios, de posibles pedras e demais, e o actual local destinado, que no seu momento fora destinado a vestiarios e que presenta un estado bastante mal, sabémolo todos, se recondiciona, se fai unha reparación importante tanto no interior, tirando tamén tabiques, e no exterior, sobre todo, pois tamén poñendo tamén nunha actuación moito máis acorde no entorno. Ten a palabra a voceira do Partido Popular. Gracias. Bien, para estas obras que proponen ustedes con estos proyectos de mejoras sociales, en parques, en pistas, ¿en algún momento se reúnen con las asociaciones, con los colectivos de las parroquias para tomar el pulso y saber si están...? Sí, de feito, nesta obra de Lubre, que cando fomos ali a velo cos redactores do proxecto,
bueno, pois as ideas tamén partiron de algún componente da asociación de veciños. Pero cuando ya está el proyecto hecho... No, todavía cando está? fomos Bien. ver incluso pois tirar por aquí, non sei, bueno, dando ideas, efectivamente, vendo as necesidades tamén que plantexaban eles e as ideas que tiñan. De la Asociación de Louvre, me dice. Sí, sí, Bien. sí. Y después en el tema de parques, cuando ya van a aplicar en los parques, que entiendo que después el mantenimiento que tienen contratado con la empresa privada será sobre los parques tal y como estén nuevos. Non hai Es decir, ningún... ¿No tienen ustedes una empresa de mantenimiento de parques? No, a día de hoxe non. Lo hacemos Non é unha mala idea, é unha cuestión que nos temos plantexado en algún momento, porque a día de hoxe bueno, pois deben cumplir ademais ca normativa moi específica, pero non, facemos arranxos cando é necesario, se contratan os orzamentos para iso e se van arranxando tamén con persoal municipal. Y entonces decía, cuando van a intervenir en parques también se preocupan de preguntar a los vecinos o a las asociaciones si tienen alguna inquietud, pues nosotros nos van llegando y después a veces no sabemos cómo canalizarlas. Ustedes preguntan en este caso al tema de parques a los usuarios, los vecinos, no. Bueno, a ver, é que se me está falando deste proxecto ou me está falando de outros proxectos que todavía non están redactados ou melloras, claro que oímos o sentir, digamos, dos veciños e máis este ano, pois que non se fixo un sistema de participación veciñal para os orzamentos. Entonces, sí, todos sabemos, bueno, pois algunhas demandas tamén é certo que son puntuais, son un ou dous veciños que son demandas, bueno, pois un pouco personais, pero sí. Muchas veces suelen ser los vecinos que más los utilizan y quizás habría que tenerles más en cuenta. Sí, claro. Bien, de acuerdo. Después, en las cuestiones de los caminos también un poco es la misma cuestión. Saben que nosotros hemos traído aquí por vía de preguntas, por vías de ruegos, determinadas circunstancias con algunos caminos que luego vemos que no se tienen en cuenta. Eu creo que se teñen en conta todos os camiños, o que pasa que a maior parte de camiños que traen vostedes aquí xa están incluídos en plans que están pendentes de executar ou pendente algún agora de licitar. Eu, sinceramente, repasaría porque creo que aínda que, obviamente, quedan camiños porque será por camiños neste concello, non? Pero sí, se fai, isto non é, con todos os respetos, non é unha cuestión a la carta, non pode ser. Entonces hai que tomar criterios, e hai que tomar criterios pois de uso, de cantidades de tráfico, pois de si incluso adecuados ás propias subvencións. Estamos agora mesmo preparando a subvención de Agader e é unha subvención que lonxe de ser de lugares transitados en donde haxa moitas casas e demais, pois a proposta é que sean espacios rurais, porque é normal, está financiado con medios da Consellería de Medio Rural, é dicir que ás veces nos temos que adaptar a cada unha das subvencións. Incluso aquí, que temos que ter informes de que son inversións financieramente sostibles, teñen que ser camiños que xa teñan, pois que durante os últimos 5 anos non se teña feito unha actuación tampouco sobre eles. É dicir, hai unha serie de circunstancias e de condicións que a todos nos atan en certa maneira e que, bueno, que ás veces temos que saber explicar un pouco tamén aos e as veciñas, non? De todas maneras, sí, tienen que tener en cuenta el hecho de que se utilizan aglomerado, en algunos sean los que tengan los servicios ya terminados. Eso facemos, por suposto, porque precisamente, se algún destes camiños vai en regas, ou ben é porque é un camiño que está nunha zona en donde non se conta todavía cos servicios, ou ben un camiño, pois xa digo, todavía peor, camiño rural. De feito, a maioría dos camiños da parroquia de Louvre, insistirei obviamente en o sabemos todos, precisamente van en regas por iso. O resto van moitos, a maioría, que non todos, van xa en aglomerados, porque nos evitan o ter que estar asfaltando pois continuamente. E iso tamén implica que por parte do servicio e por parte do departamento se faga unha comunicación aos veciños que non teñen feitas as conexións moi importante, que ás veces tamén nos dilate despois a execución dos propios proxectos, porque ás veces estamos esperando que se arranxen os camiños e resulta que a xente, os propios veciños, non teñen feitas as acometidas, non teñen solicitadas as acometidas para
de saneamiento cando é obligatorio facelo. Bien, y ya por último, lo estamos aprobando ahora, previsión también en el tiempo, porque creo que es importante que publicamos muy rápidamente en prensa, se van a emplear en caminos, se van en el ayuntamiento, tal, pero es que después el vecino pasan meses, y dice, bueno, caramba, publicaron aquello y aquí no se ve ni una máquina pasar. ¿Cuándo podemos decirles? É que o que se publica, obviamente, son os acordos municipais no momento. E despois temos a costumbre en que, basicamente, hasta que despois empezan as obras, xa non estar tampouco anunciando continuamente. Por un lado, temos que recibir a circular en donde se nos fai a aprobación. Si non hai ninguna atranco, digamos, en canto a autorizacións sectoriais, e o digo porque hai algunhas autorizacións sectoriais que nos poden tardar un ano, como foi recentemente cunha autorización da DIF, yo comentaba outro día. Se as autorizacións chegan nun tempo razonable, bueno, este pos vai un pouco máis tarde, porque non estamos xa no mes de novembro, bueno, antes do verano se debería poder estar contratando as obras principales. Obviamente non o adicional. O adicional hasta finales de ano, como moito, non se empezará ni siquiera a iniciar a licitación, eso porque pola experiencia que temos destes anos. O sea, calculamos más o menos principios de verano, bueno, contratación, licitación. Obras, estaríamos hablando finales de verano, igual hasta final de año. Es decir, que igual hay un año empezaríamos las obras que estamos aprobando hoy. Claro, pero que eso mismo nos pasa que aprobamos o ano pasado. Sí, no digo que no, simplemente creo que se debe de saber. Saber esas previsións. Se debe de conocer. É que efectivamente é así. Muy bien, muchas gracias. El voto es a favor. Ten a palabra o voceiro do BNG. Sí, nada, bueno, pues en canto aos camiños, nada, en maior ou menor medida todos son necesarios. E sobre a área recreativa de Lubre, bueno, pues recollen parte algunhas peticións que lles tínhamos achegado desde este grupo, entonces o noso voto vai ser favorable. Ten a palabra o voceiro de Alternativa dos Veciños. Sí, bueno, con relación aos camiños, non é bueno, evidentemente a todos nos gustaría unha vez aprobalos hoxe e estar executando xa, pois non sei, en 2 meses, non? O cal é absolutamente inviable. Pero é inviable con este e incluso con outros que temos de atrás que están sufrindo ao marxe da súa tramitación normal, chamémosle así, pois sufren paralizacións os proxectos debido a cuestións como a que xa se comentou fai un rato, non? O tema do saneamento pois nos complica bastante a cuestión, máis que complicar, retrasa a cuestión. De feito, temos un proxecto do ano pasado que nos obrigou de novo a facer unha nova paralización de 2 meses, precisamente porque non conseguimos todavía completar as acometidas de saneamento en diversas zonas, non? Claro, os veciños e as veciñas, pois, lóxicamente, ven na prensa ou nos escoitan hoxe aquí, non, aprobando este proxecto e, ao mellor, ás veces se crea unha expectativa de que as máquinas van chegar pronto ou moito antes cando eles pensan que lles van chegar moi pronto, non? Ou dentro de uns meses. E ás veces pois hai que explicarlles as cousas e sempre a verdade, non? Mais aló de que ás veces pois lles vexas a cara de escepticismo, non? Dicir, dixestes que ibades a faltar aquí e non se dá visto, sempre estades contando historias, poñedes no periódico, pero non chegan. Acaban chegando, afortunadamente, non? Pero si é certo que nos complican determinadas circunstancias a evolución dos proxectos. Polo demais, bueno, camiños hai, efectivamente, hai centos de kilómetros de camiños e a selección pois se trata de facer o máis razoadamente posible, atendendo a diversos criterios, tráfico, estado dos mesmos, etcétera, etcétera, etcétera. A elección do material, pois xa se refería a alcaldesa fai un rato, non? Fai tempo que nos demos conta de que o aglomerado é un material que hai que empregar, porque claramente é moito máis rentable investir cartos, ainda que no principio é un poquinho menos económico que os regas, pero a larga está clarísimo que nos
que nos sai moitísimo máis rentable, non? Se ven camiños por aí adiante de regas que sufren moito e ao mellor non levan tantísimo tempo asfaltados, non? E que máis con respecto aos camiños? Bueno, con respecto aos camiños nada máis. Cada un faría a súa selección, pero en termos xerais, como decía o portavoz do BNG, pois son os que deben estar e outros que virán, non? Porque hai moitos, efectivamente. Con respecto a Lubre, pois o que se tentou, e creo que, bueno, pois, o proxecto así reflicte coas suxerencias precisamente da asociación veciñal, foi facer ou elaborar un proxecto de reforma máis ou menos integral de toda a zona, non? Coa salvedade que xa comentaba tamén a alcaldesa do centro social. Polo demais, en vez de, digamos, que en vez de facer actuacións puntuais sobre determinados elementos do entorno, o que se busca é facer unha actuación integral que recolla todo o entorno e lle dé un sentido único a todo o entorno, non? O cal, pois, bueno, convirte unha zona de equipamentos onde se concentran máis menos ou sin máis menos casi todos os equipamentos da parroquia de Lubre, pois en algo que a min me gusta asimilar a unha praza ou a un parque, non? Vai acabar tendo a fisonomía de iso, non? Con todas as zona de recreo, de parque infantil, a zona de aparatos biosaudables, a zona deportiva, os vestiarios, etc. E iso con unha visión global e de conxunto. E nada máis, obviamente o voto é favorable. Sí, se me permite unha última Sí, intervención. nada, voulle facer tamén, salvo erro, polo comentario que facía o señor concelleiro dos proxectos que están pendentes todavía de executar por diferentes cuestións, pois son, xa digo, salvo erro, máis de 1.400.000 euros en camiños os que están pendentes agora mismo todavía de executar. Un proxecto de 525.000 que xa está contratado, pero outro proxecto de 800 e pico mil euros que todavía está pendente. É dicir, e será por camiños que todavía quedarán, e eses os aprobamos xa onde vai. Eso que ves, que año? De que año es esto que me está diciendo ahora? Pois o de 800.000 euros foi o ano pasado por estas datas. E los outros E outro xa é o anterior adicional, claro, pero por eso, claro, pero que os prazos que manexamos, e como lle explicaba outro día na comisión informativa, e os plazos nosos realmente son habitualmente moi rápidos, o sea, e non é por nada, non é porque este aquí o persoal de contratación, pero que vouran moito en contratación, tamén é certo. No sé a qué fase se refiere. Yo ahora le quería preguntar si ya mandaron corregir los planos que tenía mal el proyectista. No, era o índice. Era o índice, sí, está corregido. Sí, está quizás si en lugar de contratar siempre todos los proyectos, siempre al mismo ingeniero, se lo contratara a más, variara usted el elenco de personas a las que le contrata estas obras. Variamos o elenco, variamos completamente. Pues mira, porque... perdone. No, variamos completamente, de feito, ve vostede que aquí os proxectos de camiños veñen con un proxectista e, en cambio, o proxecto da área recreativa e demais en Lubre é de outro proxectista. E outros proxectistas, pois, fixeron os proxectos do IDAE, é dicir, aquí non se lle adxudica todo ao mismo redactor. Los caminos hace siempre el mismo ingeniero, no me diga que no. Os camiños moitas veces sí. Bueno, pues ya está. Pues entonces eso evitaría que por los cortas y pega que tantas veces nos echan en cara a nosotros por unas preguntas que no tiene mayor repercusión, venga un proyecto con el índice mal. Y a ver, prisa bien, hoy es día 4, jueves, mañana termina el plazo del POS, o sea... Y non se preocupe que cando rematemos este pleno, quedará enviado. Pero es que es mañana el último día, o sea, no presuma usted de rapidez ni de agilidad. Sí, presumo de rapidez e de agilidade, por suposto que sí, eso faremos, pero sobre todo de agilidade. Entonces, ¿por qué no hubo pleno en enero? Y estamos en febrero. ¿Por qué no hicimos el pleno de finales de enero? Eu comentei co voceiro do seu partido, señora concelleira. Era por esto.
non? Era precisamente para poder ter os proxectos Claro. do POS. Entonces, E non, presupueste- e non o sea, facer un pleno en xaneiro, Claro. valeiro, Ya. e despois outro extraordinario. Claro, pero, ¿y no podía tener usted los proyectos para la semana pasada? Pois non, señora concelleira, non se podía. Por el proyectista. Ou polo que fora, Bueno, e incluso pues, polos entonces- informes dos técnicos municipais Ya. tamén. É que de todo hai. Entonces será que la Diputación no da plazos suficientes para que Bergondo Das- lo haga con tiempo. No. Será eso. Mire, a Diputación dá os prazos que dá e son os que temos que cumprir todos. E tal día como hoxe son moitos os concellos da provincia que están facendo pleno hoxe, que o fixeron pola mañán, e outros que o están facendo hoxe pola Y tarde. por la semana pasada. E En enero. outros a semana pasada, Claro. pero moitos Bueno, o pues están ya está. facendo Bueno, hoxe. pues nada, somos muy ágiles. Lo dejamos Pois, sí, vostedes ao mellor lles encanta decir que no. Bueno, entendo que no hace falta. na súa- Hoy na es día súa- 4, mañana a las 5 y acaba el plazo. Y tiene que hacer un pleno a las 6:30 de la tarde para que dé tiempo para presentarlo para mañana. Eso son datos objetivos. Otra cosa es que lo estoy diciendo. Sería mejor que no lo dijera, ¿verdad? No, por favor, diga vostede o que queira. Pues ya está. Diga vostede o que queira, con respeto, diga vostede o que queira. Con respeto. A partir de aí, eu tamén lle contestarei. Sí, sí. E lle direi que estamos en prazo e estamos facendo un pleno precisamente para isto e para ter a mellor das garantías. Non únicamente polos proxectistas, que vexo que vostede aos técnicos externos lle ten moitísima rabia, senón tamén por todo o que implica ter un expediente montado para hoxe, nada máis. Votos a favor da proposta? Enténdese aprobado por unanimidade a proposta do POS. O punto número 6 é a moción do Grupo Mixto sobre a reordenación do tramo da estrada DP105 en Cortiñán. Ten o texto da comisión informativa que enviou... Sí, vale. Sí, claro, porque xa é o dictame da comisión informativa. Pois ten a palabra o voceiro do BNG. A estrada provincial DP105, o seu paso pola parroquia de Cortiñán, soporta cada día un elevado volume de tráfico. Na súa maior parte de camións pesados ou vehículos que se dirixen principalmente ao polígono industrial de Piadela, no colindante municipio de Betanzos. Esta zona, ademais, conta con unha certa actividade comercial que fai que aumente o tránsito e se faga necesario un maior espazo para aparcar. Así mesmo, topámonos tamén con que hai un edificio de vivendas e algunha vivenda unifamiliar que non dispoñen de lugar para o estacionamento dos seus vehículos particulares e teñen que buscar alternativas nas cercanías que ás veces non son as máis axeitadas para facelo coa debida seguridade. Por outra parte, a zona conta con unha parada de autobús escolar para alumnado que acode ao CPI Cruz do Sar, que non ten marquesina e que os ampare das inclemencias meteorolóxicas mentre agardan polo transporte, xa que tampouco se dispón na actualidade do espazo suficiente para a súa colocación. Vistos os antecedentes anteriormente citados, compre estudiar a situación da zona para intentar mellorar a calidade de vida da veciñanza, así como aumentar a seguridade da mesma mediante unha reordenación de espazos e do tráfico rodado. Dende o BNG entendemos que unha solución factible que non causaría molestias pasaría porque a DP 105 pasase a ser de sentido único no tramo comprendido entre a súa entrada pola Nacional 6 ata a ponte da vía do tren aproximadamente, xa que os vehículos terían saída pola vía paralela ao Hotel As Mariñas, tanto en dirección Betanzos como en dirección a Coruña. Con esta medida conseguiríase gañar o espazo suficiente para levar a cabo unha ampliación e mellora das beirarrúas, poder habilitar unha liña de aparcamentos e ter espazo para instalar unha marquesina, respondendo deste xeito ás necesidades da veciñanza e dos comercios situados nesta zona. Polo exposto anteriormente, o BNG solicita do Pleno da Corporación Municipal a adopción do seguinte acordo. Instar ao Goberno local a solicitar da Deputación Provincial da Coruña un estudio posterior execución a maior brevidade para reordenar o tramo da estrada DP105 entre a Nacional 6 e a Ponte do Vía do Tren, na parroquia de Cortiñán, que incrementa a seguridade vial, posibilite crear aparcamentos, ampliar as beirarrúas e atopar un espazo axeitado para a posible instalación dunha marquesina e dar traslado ao Ministerio de Fomento na medida en que poida afectar a ordenación do tráfico da Nacional 6. Facultar a Alcaldía e Concelleiro en quen delegue a tomar as cantas medidas sexan necesarias para cumprir este acordo. Bueno, pois como se expón na moción sería eso, solicitar a Diputación reordenar ese tramo de estrada e, bueno, unha especie de humanización, por chamarlle de alguma maneira, para mellorar esta zona. Como decían outro día a alcaldesa sobre o tema do Ministerio de Fomento, recollemos esa emenda que se lle de traslado tamén ao Ministerio para o que poida afectar.
Sí, eu lle decía que esa era unha cuestión que, bueno, que se estaba falada tamén coa Diputación, sobre todo e moi falado tamén con Fomento, e que nos víamos máis bueno, pois máis factible no momento en que fagan a reordenación tamén da travesía en Cortiñán na Nacional Sexta, que tamén sabemos que, bueno, que en Fomento non son precisamente apurados, non, para facer as obras na Nacional Sexta e bueno, que podemos efectivamente, bueno, pois ir traballando nesta opción demandada xa polos veciños e que ao final pois sí que traerá maior seguridade. E se eu lle decía o tema de incluir o tema de Fomento era que, porque é importantísimo os xiros hacia a Coruña, tal e como polo menos ahora mismo ya hai esa opción. Se esa opción deixa de existir, pois claro, non podemos, non hai posibilidades de que poidera ser a vía da Deputación, a vía provincial, que poida ser de único sentido. Ten a palabra a voceira do Partido Popular. Sí, gracias. También en la comisión ya habíamos manifestado que es algo que se lleva mucho tiempo solicitando por los vecinos. Ya cuando se intervino varias veces no quedó todo el mundo satisfecho. Entonces es esencial que esta obra implique la ampliación de las aceras. Es esencial, porque si no, pues tenemos que ganar espacio para los coches, tenemos que ganar también mucho espacio para los peatones. Allí hay varios negocios y se trata un poco también de ayudar, y muchas viviendas que directamente su casa está muy cerca, muy próxima a la calzada, muy próxima. Entonces esa era una buena idea, ya lo dijimos en la comisión, que íbamos a apoyarla. Y también aquí lo mismo, está muy bien que que se apruebe esta moción por unanimidad, que estemos todos de acuerdo, que ahora ya también se incluya al Gobierno central para que lo tenga en cuenta, pero tiempos, plazos, cuando podemos decir a los vecinos, hemos aprobado, hemos ayudado al partido, al BNG a aprobar, hemos compartido esta moción y hemos aceptado esta inquietud, pero ¿cuándo podremos pensar en que esto se haga realidad? Que creo que es lo que a fin de cuentas a la gente le interesa, ¿verdad? Entonces, no sé si nos puede, usted que está más al tanto quizás del proyecto de Fomento, que ahora va a tener que tenerlo en cuenta, para eso los hemos incluido, ¿qué previsión nos puede dar? No sé si nos puede... Non podo dar, xa dixen antes que en canto ás obras de Fomento non podo dar unha previsión, sería, vamos, sin sentido facelo pola miña parte. E en canto, pero bueno, de todas formas, e en canto a Diputación, a ver, estamos trasladando ahora outra vez a posibilidade de que empecen a facelo. A partir de agora haberá que ter as conversas con eles, pero isto obviamente non é inmediato, non se lle pode trasladar aos veciños que isto vai a ser xa. Estas cousas requiren a súa tramitación. Incluso me adianto que ao mellor se comentará o voceiro de Alternativos Veciños. Lembren, comentábamos outro día o tema do famoso bypass, que tamén vai por ali. A ver, cando hai moitas administracións a opinar, non podemos nos dar precisamente garantías de prazos. Bueno, pero al final somos tres administraciones, Ayuntamiento, Diputación, vale, son pues, todas de su partido, seguramente usted podrá colaborar no, tamén porque en esto, non habrá dificultades políticas. Do que opine a DIF non me podo facer responsable en absoluto, e do resto daquela maneira, pero do da DIF en absoluto. A ver, insisto, non por cautela, por precaución, isto non se pode decir o gallá, poidamos estar falando, pois ao mellor de que nuns meses, ao mellor, e que para o ano que ven isto poida estar, o gallá, sería un prazo excelente, vamos. Moi ben, vale, pues moitas gracias. Ten a palabra o voceiro de Alternativos Veciños. Sí, efectivamente, empezo polo final, non? O ADIF. Téñenme que disculpar porque non lín ben cando a secretaria nos enviou os acordos xa redactados, pasei un pouco por alto, non? E agora escoitando a lectura da moción, voto en falta precisamente o tema do bypass. Creo que no texto se debería, ademais de falar da rotonda, dos tráficos da Nacional Sexta, creo que se expresa neses termos, pois que se especifique tamén que teña en conta a posibilidade, parece, dese proxecto que afecta claramente ou influe claramente a zona en cuestión, non? Por lo demais, pois nos, sí, estamos perfectamente de acordo co plantexamento, co
obxectivo que se dá, que se perfila na moción. Son temas que efectivamente xa se teñen falado a nivel veciñanza da zona, tamén non sei, non lembro agora, probablemente en algún pleno tamén, case con seguridade, en xuntanzas do goberno local tamén seguro, é dicir, son cuestións que están aí, e, bueno, bo é darle para adiante, efectivamente. A moción vai contar con o noso apoio. Se se incluye eso, creo que é mellor, pero, bueno, non obsta para a aprobación. Sí, bueno, pola nosa parte non habería problema en incluir o do bypass, vamos. Digo para clarificalo, que non quede pendente por se acaso que Fomento teña en conta tamén esa cuestión. Bueno, podemos instar tamén, igual que se lle comunica á Diputación e se lle comunicará a Fomento, se lle insta a Fomento, e instar a ADIF tamén a telo en conta. Sí, bueno, pero como hai un órgano... Sí, digamos con personalidade moi propia. Entendo que se engadiría ao final. Era traslado ao Ministerio de Fomento, sí, que pode afectar a Organización do Tráfico na Nacional Sexta e o ADIF, sí, aos efectos pertinentes. O estudio do bypass en Cortiñán. De Infesta, efectivamente, de Infesta. Do bypass en Infesta. Tiño o título exacto en baixo e tamén, si eso, pois tamén yo dou despois. Ben, votos a favor da moción. Efectivamente, con esa pequena enmenda. Enténdese, por tanto, aprobada por unanimidade. O punto número 7, a moción do Grupo Municipal do PSDG-PSOE sobre a política do Goberno galego no financiamento aos concellos sobre o SAF. Bueno, a moción foi presentada pola voceira suplente e concelleira de Servicios Sociais, pero, bueno, por non facer tampouco ahora cambios no tema dos asientos e demais, darei lectura. Ben, exposición de motivos. A aprobación no ano 2006 da Lei de Dependencia por parte do Goberno de España supuxo un fito histórico na ampliación do estado do bienestar en España e actualmente hai 1,1 millón de persoas beneficiarias do dereito efectivo. Sen dúbida, un grande avance no sistema de protección social en España. Como dispón con carácter xeral o artigo 11 da Lei 39/2006, corresponde ás comunidades autónomas xestionar no seu ámbito territorial os servicios e recursos necesarios para a valoración e a atención á dependencia. Nomeadamente, o Servicio de Axuda no Fogar é un dos recursos de atención ás persoas dependentes máis demandados, con máis de 24.000 usuarios en toda Galicia, aínda que a competencia da Xunta de Galicia, a súa xestión foi derivada aos concellos. De feito, a súa xestión e financiamento ven impostos concellos en virtude da Lei de 13 de 2008 dos Servicios Sociais de Galicia e do Decreto 99/2012 de 16 de marzo polo que se regulan os servicios sociais comunitarios e o seu financiamento. A chega da Xunta de Galicia ao financiamento deste servicio da súa competencia é de 9,7 euros hora. E dita aportación está conxelada dende o decreto do ano 2012, permanecendo inalterada a insuficiente contía que aporta a Xunta para a xestión dunha competencia propia. Na orde de 31 de maio de 2016, pola que se modifica o módulo de financiación do Servicio de Axuda no Fogar a persoas en situación de dependencia, recóllese. Módulo económico a aplicar. A chega da Xunta de Galicia será igual á diferencia entre o custo de servicio declarado pola Corporación Local na xustificación e a avaliación do proxecto anual de servicios sociais máis recente disponible, menos o importe da participación da persoa usuaria no coste de servicio por hora efectiva de atención xustificadas a persoas con programa copía do servicio de axuda no fogar. En todo caso, a chega por parte da Xunta de Galicia será dun máximo de 9,7 euros hora efectiva de atención xustificada a persoas con programa individual de atención do servicio. A axuda no fogar é unha competencia impropia que asumen os concellos cando lle corresponde ás administracións autonómica e estatal. Hai que ter en conta que o precio do salario base mensual dun auxiliar de axuda no fogar pasou de 14 pagas de 964,15 euros en 2012 a 14 pagas de 1.042,68 euros en 2021. Son os concellos que teñen asumido ao longo deste tempo os incrementos do precio hora para poder garantir un servicio de calidade e unhas condicións de traballo dignas do persoal de servicio de axuda no fogar.
incrementando o importe dos contratos nos orzamentos municipais sin ningunha clase de achega adicional por parte da Xunta de Galicia. Esta situación é insostible para a maioría das finanzas municipais, tendo en conta que, ademais do presuposto, a menor presuposto municipal, concellos pequenos e normalmente con maior dispersión poblacional, os custos por hora vense incrementados. Por anteriormente exposto, esta corporación local insta ao Goberno galego a instar a Xunta de Galicia a que incremente o financiamento do Servicio de Axuda a Fogar na súa competencia e que xestionan os concellos, que permanece conxelado dende o ano 2012, de modo que se axuste a realidade do precio hora actualmente vixente e se poda prestar ese servicio coa maior calidade e coas mellores condicións de traballo para as e os profesionais do dito servicio. Trasladar ao Parlamento de Galicia o acordo adoptado por esta corporación para o seu coñecemento e efectos e trasladar o presente acordo á Federación Galega de Municipios e Provincias para o seu coñecemento e efectos. Ben, non é a primeira vez que falamos do custo do Servicio de Axuda no Fogar neste concello, precisamente trouxemos recentemente unha moción parecida, realmente reclamando máis financiamento para o Servicio de Axuda no Fogar. Ese precio está conxelado e é de 9,7 euros máximo, xa digo, aí habría que, como di xa no propio texto, restarlle o copago tamén de cada un dos usuarios, e a Diputación nos está financiando a través do financiamento dos servicios, a subvención de financiamento dos servicios sociais a 12 euros a hora. E como lles decía outro día, vimos de asinar o novo contrato do Servicio de Axuda no Fogar neste concello, en Bergondo, onde o custe hora pasa a ser de 17 euros de luns a sábado e 19,21 domingos e festivos. Estes contratos veñen sendo contratos quizás máis importantes xa a día de hoxe en moitos concellos, e en Bergondo tamén pasará a ser un dos máis importantes, descontando a concesión do servizo de auga do ciclo integral da auga. E a pesares de que a Xunta fixo un esforzo, e hai que recoñecelo, durante o tempo da pandemia, concedendo máis horas e unha financiación extra tamén polo tema COVID, e facilitando ademais que se prestase o servicio atendendo despois os requerimentos administrativos e demais. O que non podemos é seguir aguantando moito máis tempo con esta financiación tan curta. Ten a palabra a voceira do Partido Popular. Sí, muchas gracias. Bien, pues de acuerdo con lo que establece la Ley 13/2008 de 3 de diciembre de Servicios Sociales de Galicia, así como el Decreto 99/2012, por el que se regulan los servicios sociales comunitarios y su financiamiento, el Servicio de Ayuda en el Hogar, el denominado SAF, es un servicio público de titularidad municipal, que forma parte de los servicios sociales comunitarios básicos y que son aquellos que, conforme al artículo 61 de esa ley, son servicios mínimos cuya prestación debe ser asegurada por todos los concellos de Galicia. Pese a tratarse de un servicio de titularidad municipal, la Xunta de Galicia ayuda en el financiamiento del mismo, cubriendo la mayor parte de su coste. La ayuda en el hogar es un servicio basado en la necesaria colaboración institucional entre administraciones, ya que la Xunta asume la mayor parte de su financiamiento, mientras que los concellos se encargan de su gestión. En este sentido, hay innumerables ayuntamientos de Galicia y, en concreto, la Xunta va a invertir un total en la provincia de 33 millones de euros durante este año. El número de horas de SAF sube de un 19% en un total de concellos. En términos porcentuales, existe un montón de ayuntamientos en los cuales las horas se van a ampliar. Por horas anuales asignadas, hay concellos de provincia de Coruña que tendrán más horas, por citar algunos, Narón, Aspontes, Carballo, y a mayores la Xunta realizó un refuerzo porque en los orzamentos de la Xunta de Galicia para este año se da lugar a un refuerzo en este servicio de personas dependientes con un investimento de 83,6 millones de euros, que supone más de un 10% que en el año 2020. Esto supone un incremento presupuestario de 7,5 millones, es decir, más de los 6 millones que se destinaron al SAF extraordinario. Se trata de poner a disposición de los ayuntamientos más horas que ofrecer a los ciudadanos
y a los cuidados de profesionales con un mayor número de hogares con mayores personas dependientes. Con este incremento presupuestario que se acerca hoy en día a más de 23.000 gallegos y gallegas, se reafirma uno de los pilares de atención de la dependencia. La Xunta valora positivamente y como un primer paso el hecho de que el Gobierno central se decidiera a incrementar la financiación del sistema de atención a la dependencia en Galicia para el año 2021 en 45 millones de euros. De todas maneras, esta cuantía se encuentra lejos del cofinanciamiento que marca la ley y que establece un 50% de financiación de cada administración. Actualmente, Galicia inviste en las personas dependientes de un total de 400 millones de euros. De esos 400 millones de euros, un 76% proceden de las arcas autonómicas y un 24% del Estado. Por eso comento que se encuentra lejos del 50-50%. En este caso, eso viene a significar que Galicia es la cuarta comunidad autónoma con mejor ratio de atención de todo el Estado, con un 92% de personas con dependencia que reciben alguna prestación o servicio. Y esto quiere decir que de las 67.000 personas que tienen derecho a una prestación por dependencia en Galicia, 62.500 están siendo atendidas. De 67.000, 62.500. Sin embargo, la media estatal se sitúa en un 82,7, es decir, 10 puntos por debajo. A mayores les hablamos de un SAF extraordinario, es decir, un aumento de financiación por parte de la Xunta. Como se indicó anteriormente, la Xunta asume la mayor parte del coste que tiene el servicio de axuda no fogar, que en la práctica totalidad de los casos es más de un 50% del servicio, mientras que el resto corre a cargo de los ayuntamientos y los usuarios. Incluso durante el tiempo en que los centros de día estuvieron cerrados, la Xunta lanzó un servicio de axuda no fogar extraordinario, por lo que no tuvieron la obligación de pagar nada a las personas usuarias, ya que la Administración Autonómica asumió el importe que ellos abonaban habitualmente. En resumen, la falta del compromiso presupuestario por parte del Gobierno central se contrapone con la buena voluntad de la Xunta de Galicia de seguir mejorando la financiación del servicio en el hogar, de manera que este apoyo, este servicio, sea toda vez menos gravoso para los concellos y, como resultado, para los usuarios. De esta manera, concluimos con que el Gobierno gallego de la Xunta de Galicia ya se comprometió con la Federación Española y la Federación Gallega de Municipios y Provincias a revisar, de todas maneras, con muy buena voluntad, las aportaciones para este año. Muchas gracias. Canto me alegra escoitar esa última parte de que xa se teñen comprometido coa FEGAN a revisar estas cantidades. Espero que non sea como outras das diferentes reunións que tiveron últimamente e das que a Xunta prácticamente se levantou da mesa. Repítolle xa e o fixen no seu momento, non é unha competencia municipal o SAF. Fíxese vostede que dos servicios sociais que se prestan, das accións que prestamos nos servicios sociais no Concello, a que é de competencia municipal é a emerxencia. A emerxencia municipal, eso sí, é competencia dun Concello. O servicio de atención a dependentes, non. Me acaba de vostede de facer un relatorio de todo o que investiu a Xunta de Galicia. En canto aos temas do SAF extraordinario do COVID, fun eu a primeira en dicirlles, agradecíamos precisamente eso. E o feito de que nos den máis horas, pois fíxese vostede, nos agradecemos moitísimo porque temos un montón de xente en espera, bueno, un montón, temos xente en espera de que precisamente se lles den esas horas. E este Concello pode asumilo, non lle queda máis remedio, e o fai, e porque deixa de prestar outros servicios precisamente para iso. Pero en moitos concellos, o feito de que a Xunta lles dé máis horas implica precisamente ese copago maior por parte dos concellos e lle supón tanto que ás veces lle aseguro que hai concellos que están desexando que non lle suban as horas a Xunta, porque o que lle supón precisamente pagar o concello non o poden aguantar. Sí, yo aseguro, e moitos do seu color.
Unha vez máis, fixo vostede un relatorio tremendo do investimento que fixo a Xunta en persoas dependentes, non no servicio de axuda no fogar. E dos gastos que fixo, supoño que nas residencias, probablemente sería moito na Domus Ville. Esa é unha residencia que lle gusta bastante a Xunta. Non dubido de que probablemente fixo esa serie de gastos, está claro. Son a primeira en recoñecer o recurso que tivemos extraordinario durante a época COVID. O que estamos demandando agora mesmo é que se incremente non xa para o tema durante o tema COVID, non xa máis horas, sino que se incremente o precio hora. Vostede di que paga máis da mitad a Xunta de Galicia, neste concello por aí vai andar, e non son das ofertas máis altas, como lle dixen outro día na comisión informativa, nos tiñamos ofertas maiores no concurso que acabamos de sacar agora mesmo a licitación. Podría ser todavía máis caro, poderíamos estar nun precio do servicio de 20 euros tranquilamente, pero a Xunta sigue pagando 9,70. Ten a palabra o voceiro do BNG. Sí, bueno, isto creo que xa veo hai aproximadamente un ano a pleno, bueno, como en aquel momento nada, nos todo o que sexa incrementar os recursos para este concello, pois imos apoialo, claramente. Decía a voceira do Partido Popular que parece ser que a Xunta xa chegou a un acordo coa FEGAM para ampliar estes recursos. Pero decía anteriormente, en que plazos? Porque son importantes os plazos, non é? Sí, os plazos. Sí. Contestar al compañero, pues fíjese, hombre, yo creo que no podemos comparar los plazos de ejecución de un camino con las inversiones en personas que está llevando a cabo la Xunta, y las inversiones en personas, en negocios, en autónomos. Pois precisamente por eso. Sí, o Gallá ten razón o señor voceiro do BNG, esas axudas por parte da Xunta sexan máis rápidas que nós investindo en camiños. O Gallá. No, es que claro, bastante máis. Como estaban diciendo que ya que yo hablaba de plazos, hablan ustedes ahora de plazos, digo, es que no hace falta quizás ni ponerlo en plural. Las inversiones de la Xunta, los planes de la Xunta, las ayudas están siendo continuas, y la agilidad para el abono es casi, vamos, no tiene nada que ver, son mundos aparte. Y si no, vean ustedes las ayudas que se están aprobando, cómo son los procesos, cómo son las concesiones y lo más importante, cuándo llega el apoyo económico a las personas, que es lo más importante. Yo te preguntaba, bueno, ¿cuándo va a estar asfaltado un camino? Hablamos de meses, años. Esto es cuestión un mes y pico lo que se está barajando ahora mismo. Y a los datos me remito, no tengo por qué decirles lo que no es, así está publicado y se puede comprobar. Entonces, si hay reuniones constantes para este tema, para el tema de las ayudas, antes he hecho referencia a la alcaldesa a esas reuniones que ha habido, creo que de lunes en lunes, es decir, son constantes los contactos con todas las fuerzas políticas y sociales. Evidentemente, si se han comprometido en revisarlo, entendemos que próximamente, pero inmediatamente tiene que estar. Yo, como comprenderán, no formo parte de esas reuniones, pero en la medida en lo que yo estoy estudiando y viendo, es así. Non se preocupe. Gracias. Que eu si teño acceso aos acordos da FEGAM intentarei enterarme. Ten a palabra o voceiro. Por certo, tan rápido somos a Xunta en todo o referido ao social que ao final tardamos máis dun ano en valorar a unha persoa como dependente ou non e darlle e concederlle os dereitos da forma que despois lle estamos dando atrasos de 9 meses en algún caso e xa como pouco. Eso es lo gran eficientes que somos atendiendo a las personas en la Xunta. Usted sabe que eso es un proceso de valoración, donde implican a técnicos, a médicos, a recursos. No es cuestión de la ayuda, la Xunta publica una ayuda y la da, no es lo mismo, no tiene nada que ver un proceso con otro. Efectivamente, non ten nada, pues precisamente por eso non ten nada que ver, estamos falando precisamente das persoas. Ten a palabra o voceiro de Alternativa aos Veciños. Sí, Alternativa dos Veciños vai votar favorablemente a esta moción. Ben, votos a favor da moción. Votos en contra. Abstención. Enténdese aprobada a moción.
O punto número 8 é a moción do Grupo Municipal do Partido Popular sobre instar ao Goberno de España a adoptar medidas para rebaixar o recibo da luz. Ten a palabra a voceira do Partido Popular. Durante la ola de nieve y frío más extensa que ha atravesado nuestro país en décadas, el precio de la electricidad en España ha marcado máximos históricos por 2 ocasiones. Los días 8, 94,9 megavatios por hora, de media con un máximo de 114,89 euros megavatios hora a las 20 horas, y el día 13, 84,99 de media y un máximo de 112,84 entre las 21 y las 22 de ese día 13 de enero de 2021. Ante esta subida histórica de los precios, algunas fuerzas políticas se han lanzado a criticar a las empresas y al mercado y a proponer un mayor intervencionismo del Gobierno en el sector eléctrico, planteando incluso la nacionalización de las empresas, pasando por alto de manera interesada los 2 datos de gran importancia. El primero, en España menos de un 40% de la factura de la luz depende del precio de la electricidad y del mercado. El resto se debe a los costes regulatorios derivados de la gestión política, por ejemplo, subvenciones a las renovables, al carbón, el déficit de la tarifa, entre otras, y a los impuestos, ejemplo, impuestos sobre el valor de la producción de energía eléctrica, entre otros. Segundo dato, según los proporcionados por Eurostat, al cierre de 2019, el precio del kilovatio hora en España era el 5º más alto de la Unión Europea, solo por detrás de Dinamarca, Alemania y Bélgica. Y nuestro país se sitúa entre los 10 primeros países de la Unión que mayor IVA aplica a este producto. Y obviando además que en los países europeos, en los que la principal empresa eléctrica es pública, la factura del consumidor final se ha incrementado también en la ola de frío entre un 30 y un 50%. O que Barcelona Eléctrica, la empresa Barcelona en Comú, vende la luz más cara que el resto de empresas privadas y disfrazando de buenas intenciones una propuesta que no da la respuesta eficaz a este problema y solo puede definirse como populista y demagógica. Por otro lado, hay que indicar que el Gobierno de España, para justificar su negativa a actuar y rebajar el precio de la luz a millones de hogares españoles de manera falsaria, primero, afirma que gracias a su acción política el recibo de la luz bajó en un 40% el año pasado, cuando esa rebaja se debió a la caída de la demanda por la pandemia y a la bajada de los precios del gas y del petróleo en 2020. Y se vuelve a escudar en Europa para rechazar a bajar el IVA aplicado a la electricidad, cuando en realidad es que varios países europeos tienen tipos más bajos que España en las tarifas que afectan a los consumidores. Ante esta negativa debemos de recordar, primero, la reforma del sector eléctrico realizada por el Gobierno del Partido Popular en el año 2013 evitó un aumento del precio de la electricidad del 42%. Segundo, la proposición de ley presentada por el Grupo Parlamentario Popular en 2018 en el Congreso de los Diputados proponía bajar el 7 al 0% el IVA del impuesto sobre el valor de la producción de energía eléctrica. Tras constatar la nula sensibilidad social y la inacción y las mentiras del Gobierno de España, el Grupo Municipal del Partido Popular de Bergondo presenta la siguiente propuesta de acuerdo: que se inste al Gobierno de España a tomar las siguientes medidas para impedir que el aumento espectacular del precio de la energía eléctrica lastre la economía personal y familiar de los españoles, ya especialmente dañada por los efectos de la pandemia. Primero, rebajar el tipo de gravamen del impuesto del valor de la producción de energía eléctrica del 7% al 0%, modificando para ello el artículo 8 de la Ley 15/12 de medidas fiscales para sostenibilidad energética, tal y como se recoge en la proposición de ley presentada por el Partido Popular el 18 de septiembre de 2018 y que ha caducado debido a la falta de voluntad del Gobierno de España por rebatir este asunto. Segundo, que se modifique la Ley 24/13 del sector eléctrico para que, entre otros aspectos, determinados costes regulatorios que se trasladan a la factura eléctrica, como la deuda del sistema eléctrico, sean financiados íntegramente con cargo a los presupuestos generales del Estado, tal y como propone la proposición de ley presentada por el Partido Popular el pasado 19 de enero. Muchas gracias. Bien, esta es la propuesta y creemos que es de justicia social que sea apoyada. El Partido Popular lo ha intentado, tal y como se ha relatado aquí, más de una ocasión, y se ha requerido a todas las fuerzas políticas para que lo apoyaran, pues por unas cuestiones o por otras. Al final estamos en las que estamos y, como se suele decir vulgarmente, nos pilló el toro la pasada ola de frío. Y como no estamos exentos de que esto empeore ni de que se vuelva a repetir, pues
aunque solo sea para no tener que volver a sufrir las mismas circunstancias que tristemente tuvieron lugar en nuestro país recientemente, pues instamos al Pleno a que se debata esta propuesta y que en la medida de lo posible el Concello de Bergondo la apoye y muestre esta conformidad en este caso al Gobierno del Estado, que son solicitamos que se remita el acuerdo del Pleno. Muchas gracias. Ben, durante a época na que gobernou o Partido Popular no Estado, no goberno do Estado, con maioría absoluta, realmente non fixeron nada para favorecer a disminución, a pesares do que di vostede aquí na súa moción, para favorecer precisamente unhas enerxías renovables, para favorecer un sistema eléctrico máis xusto. Se inventaron vostedes, o seu partido se inventou el famoso impuesto al sol, e todas as iniciativas que no seu momento foron presentadas polos grupos parlamentarios e que iban encamiñadas precisamente pois a solucionar as necesidades de persoas con pobreza, en situación de pobreza enerxética, foron rexeitadas polo Partido Popular en aquel momento. É certo que agora pois hai un incremento que case sempre é habitual neste mes de xaneiro, é algo que é estacional, e aínda así, bueno, pois o que si quero é deixar constancia das accións levadas xa a cabo por parte do Goberno do Estado, en donde si se está plantexando un sistema xa sostible, tanto ambientalmente como socialmente. Se eliminou o imposto ao sol, as subastas de renovables, se está promovendo o autoconsumo, eficiencia enerxética, etc. E unha das últimas medidas, que é o anteproxecto de lei para a creación do Fondo Nacional para a Sostenibilidade do Sistema Eléctrico, vai permitir reducir polo menos un 13% da factura eléctrica nos vindeiros 5 anos. E se hai algo que caracteriza o Goberno do Estado é a protección precisamente dos colectivos máis vulnerables. Polo tanto, bueno, unha vez máis, creo que leccións do Partido Popular nestes temas poucos, aínda así, non será pola nosa parte que non quede de solicitar precisamente medidas, sobre todo contundentes para a protección dos máis vulnerables enerxéticamente. Nos, a pesares disto e a pesares de que non estamos de acordo con moitas partes desta exposición de motivos, votaremos a favor da moción. Ten a palabra o voceiro do BNG. Ben, bueno, non estamos moi de acordo coa exposición de motivos. Daría para un extenso debate, tampouco moito en concreto coa proposta de acordo, pero si estamos de acordo en que hai que tomar medidas para rebaixar o prezo da luz. Entón, nós propoñémoslles unha emenda fundamentalmente nos acordos. Paso... que se trataría fundamentalmente, máis que rebaixar o gravamen do imposto sobre o valor da produción, que se beneficia máis ás compañías, pero para traducirse directamente no recibo final é máis difícil, sería, como xa solicitou o noso diputado no Congreso, reducir o gravamen do IVA do 21 ao 4% como servizo esencial e poñer en marcha unha tarifa eléctrica galega que teña en conta as nosas particularidades, que, entre outras cousas, por exemplo, eliminaría os cargos de transporte. Ten a palabra, se quere lle dou despois, que teña a palabra o voceiro de Alternativa aos Veciños. Sí, ben, a priori se ven é certo que os antecedentes no goberno do Partido Popular os ten, evidentemente, porque non presenta unha moción, esta moción non presenta un grupo que non gobernou no Estado, perdón,
non gobernou nunca no Estado, senón que gobernou antes e que acabará volvendo a gobernar. A pesar de eso, o escepticismo maiúsculo que nos xenera a posibilidade de que, chegado ao goberno, cando o Partido Popular retorne ao goberno, que agardemos que non sexa de forma inmediata, non cremos que, chegado o caso, aplicara nin o máis mínimo deste acordo que hoxe propón para os demais, non? Pero, con todo e con iso, si entendemos que hai que facer algo ao respecto co recibo de electricidade, e o noso voto, en principio, é favorable. Tamén, non sei, agora falaremos das enmendas e demais, pero, en principio, é favorable. Ten a palabra a vocera do Partido Popular. A ver, en principio, respecto al punto primero, donde solicita que se modifique la ley del impuesto del IVA también para rebajar el tipo reducido, no tendríamos ningún inconveniente. Después, la segunda parte me parece que es una complejidad suficiente como para que, si me disculpa, esta concejal no tenga capacidad para pronunciarse sobre ella. Usted está proponiendo su partido que se cree una tarifa eléctrica galega. Como comprenderá, no es una cuestión que podamos decidir aquí. No alcanzo todas las cuestiones que rodean a crear una tarifa eléctrica gallega, como comprenderá, seguramente usted compartirá también este argumento, ¿no? como para asumirla. Entonces, estoy conforme con el primer punto, me parece que puede ser asumible, pero el segundo, sobre todo, es una incapacidad técnica, no por otra cuestión. Una tarifa eléctrica gallega, las implicaciones que pueden tener son complejísimas como para que podamos manifestarnos. No sé si es técnicamente posible adaptar una parte de la enmienda o no. A ver, tendría que ser un voto de abstención. A ver, habendo unha moción presentada, claro, agora mesmo se tería que votar a moción e votar a emenda. Para saber, a non ser que haxa un acordo de inclusión de parte dos acordos da emenda na moción inicial, co cal seguiría habendo unha moción e, pois, igual que antes, bueno, pois con unha proposta emendada, e sería unha moción única que se votaría. Si vostede di que na súa moción non ten cabida o segundo punto, entendo que a moción se mantén como está, a non ser asumindo o primeiro, e aí xa terá que ser o señor concelleiro do BNG si coa primeira parte da súa moción considera que pode ser votada a moción do Partido Popular con esa emenda solo do primeiro parágrafo, ou se mantén cos dous acordos. Bueno, non sei se me expliquei ben, sí. Pero bueno. En aras da unanimidade, por decir así, da que discrepamos en varias partes, bueno, imos a recoller o guante do Partido Popular e deixámolo a medio camiño, por decir así, e, bueno, enmendámoslo só co primeiro punto, entón. Ben, pois entón, o que se somete á votación é a moción proposta polo Partido Popular, engadindo un punto que é o primeiro punto da emenda do BNG. Non? Ben? Ben, pois votos a favor da moción. Ben, enténdese, por tanto, aprobada por unanimidade. O punto número 9 da orde do día é a moción do Grupo Municipal do Partido Popular en apoio da creación dun fondo de cooperación galego COVID-19. Ten a palabra a voceira do Partido Popular. Muchas gracias. A hostelería é un dos sectores nos que maior impacto teñen as restriccións económicas implantadas para a contención da pandemia da COVID-19. Trátase dun sector que abrangue a preto de 20.700 establecimientos en Galicia, a maior parte pequenas e medianas empresas que son fonte de subsistencia de moitas familias galegas. Esta situación require dunha resposta institucional contundente e integral por parte das distintas administracións públicas, Goberno Central, Xunta de Galicia, Deputacións e Concellos, que contribúa a apoiar a supervivencia dos establecimentos. Neste marco, a Xunta de Galicia leva meses mantendo un diálogo constante con representantes dos hostaleiros e hostaleiras.
No seo destas xuntanzas acordáronse medidas como un plan específico de axudas para o ocio nocturno, por ser o sector que se mantivo totalmente pechado por máis tempo, e máis recentemente un plan de rescate a persoas traballadoras, autónomas, microempresas e establecementos hostaleiros pechados por mor da pandemia. Este último plan está dotado con 86,2 millóns de euros que contén 3 liñas de axuda ás que pode acceder a hostalería, ademais dunha liña exclusiva para este sector dotada con 17 millóns de euros de crédito. Por outra banda, o Goberno galego habilitou tamén nos últimos meses liñas de préstamos directos para autónomos e pequenas empresas con máis problemas de liquidez por importe de 10 millóns de euros ou axudas para a adaptación das terrazas da hostalería e a adquisición de elementos de envasado de comida e bebida para entrega a domicilio ou a recollida no local, que importou 3 millóns de euros. Ademais, avanzouse que as axudas continuarán mentras se prorrogue a situación. En paralelo, algúns concellos e deputacións habilitaron medidas de apoio normalmente non específicas para este sector e o Goberno central un plan de axudas ao sector Horeca que non incluíu axudas directas. Considerando que as achegas nos vindeiros meses deberán continuarse dada a evolución da situación sanitaria, na súa xuntanza do pasado 13 de xaneiro, tanto o Goberno galego como os representantes da hostalaría propuseron abrir unha tripla fronte mediante o Fondo de Cooperación COVID-19 que conte coa participación da Xunta de Galicia, deputacións e os concellos para salvar o peche ás empresas e autónomos da nosa comunidade, seguindo o modelo da Comunidade Autónoma de Valencia, onde Generalitat aportará o 50% de dito fondo, as deputacións o 30% e os concellos o 20% restante. Polo exposto, o Grupo Municipal Popular presenta a seguinte proposta de acordos. Primeiro, o Concello de Bergondo, ante a situación que atravesa o sector da hostalería na Comunidade Autónoma, manifesta o seu apoio á demanda dos representantes deste sector que de outras administracións públicas, Xunta de Galicia, Deputacións e Concellos, de que todas as administracións públicas, Xunta de Galicia, Deputacións e Concellos contribúan de xeito coordinado e con medidas de contido económico no ámbito das súas competencias a paliar a crise no sector, co obxectivo de acadar unha resposta integral á mesma. Segunda proposta de acordo. O Concello de Bergondo comprométese a contribuir xunto co resto de administracións públicas de Galicia a creación do Fondo de Cooperación Galego COVID-19, ao igual que se aprobou na Comunidade Valenciana, co obxectivo de achegar á hostalería todo o apoio mobilizable dende o conxunto das administracións públicas galegas. A Xunta aportará o 50% de dito fondo, as diputacións o 30% e os concellos o 20% restante. Terceiro punto da proposta de acordo. O Concello de Bergondo comprométese a estudar, no seu caso, a aplicar as demandas que o sector ten feito ás administracións locais no ámbito das súas competencias. Dentro deste punto 3, apartado primeiro, a reducción ou exención das taxas municipais á recollida de lixo e a auga para contribuir á supervivencia ao sector hostaleiro durante as restriccións máis elevadas. Segundo punto, a aplicación dos tipos mínimos legais no imposto sobre bens inmobles, o coñecido como IBI, bonificacións no imposto sobre construcións, instalacións e obras, o ICIO, en relación ás licencias de obra que se soliciten co fin de adaptar os locais ás medidas de seguridade impostas pola situación sanitaria e a bonificación do imposto de vehículos necesarios para a actividade, o IVTM, no caso do comercio e a hostalería. Cuarto, o Concello de Bergondo solicitará ao Goberno do Estado que aplique unha reducción do IBE turístico ao 4%, que prolongue os ERTES de xeito consensuado cos axentes sociais e que inclúa axudas directas ao sector da hostalería no plan de rescate aprobado polo Consello de Ministros. Ben, pois esta proposta busca que este Concello de Bergondo se una a este plan, a este fondo, incluso se quere chamar plan de rescate, pero de entrada chámaselle Fondo de Cooperación Galego COVID-19, no que estean implicadas todas as administracións, empezando dende a Xunta, evidentemente, as diputacións e os concellos. O sector da hostalería solicitou da Xunta, nos peores momentos desta desgracia, o apoio económico, un apoio económico directo de axudas a fondo perdido, solicitou as xuntas. Hubo varias posibilidades, varias reunións, varios acordos. Parece que esta é a proposta que máis gusta ao sector, que están dispostos. Hai concellos
sei que vai salir a figura do presidente da FEGAM, que desbota esta posibilidade, que non está de acordo, que propón outra fórmula. Esta é a fórmula que a maior parte do sector, das asociaciones de hosteleiros, sindicatos, cos que se tiveron as reunións, a dan como boa. E por qué? Pois basicamente pola axilidade da que si pode presumir e ben a Xunta na hora de facer efectivas estas axudas. Hoxe mesmo saiu publicada a segunda tanda de axudas directas, onde aínda se rebaixan máis, porque esta situación vai a peor, rebaixan máis as condicións. Se antes faláramos dun 60, dun 70% mínimo demostrable para acceder a elas, estáse rebaixando ata un 45% de reducción na facturación dos negocios. Elévanse o número de traballadores que poden ter as empresas para que non caigan desbotadas por ter máis traballadores dos que na primeira se pedían. É dicir, estáse adaptando continuamente a axuda ao que o sector demanda. Isto é unha cuestión de resposta ao sector, consensuado coas asociacións e cos seus responsables, na que concellos de todas as cores están de acordo, e na que a Xunta pide que Bergondo se una, e nós, en nome do Partido Popular, pedimos que Bergondo se una. Logo, se me va a contestar, ya pido dende agora que me deixe replicar. Gracias. A Xunta non pediu que Bergondo se unira, porque a min a día de hoxe non me chegou ningunha comunicación por parte da Xunta. Di vostede que se reuniron, efectivamente, as primeiras xuntanzas foron da Xunta co clúster de hostelería, en donde se facían propostas alegremente de que a Xunta aportaría un 50% do fondo, as diputacións o 30% e os concellos o 20%, sin que estuvese representado nesas xuntanzas nin a FEGAM nin as diputacións. Pero a Xunta decidía directamente co sector de hostelería como iban a ser os repartos. A partires de que se está decidindo como vai a facer, como teñen que facer as cousas o resto de administracións, é cando se incorporan nesas reunións tanto as deputacións como a FEGAM, obviamente. Se está decidindo por parte dun organismo canto nos vai a tocar a nós de poñer, pois o mínimo é que estemos presentes nesas xuntanzas. E a primeira proposta, precisamente seguindo o fío do Plan Valencia que se fixo por parte, neste caso, da Deputación da Coruña, foi incrementar todavía máis as aportacións e que a Xunta realmente poña igual que poñerían os demais. E aí é polo que, bueno, o debatiremos na seguinte moción, pero xa podemos debatir agora, en donde poñendo o 1% dos orzamentos de cada unha das administracións chegaríamos a moitísimo máis importe do que a Xunta a día de hoxe ten en riba da mesa. A Xunta non quere poñer máis, a algunha asociación de hostelería lle chega con eso, que non a todas, e no que sí, o único no que podemos estar de acordo de todo o que acaba vostede de decir é na axilidade da concesión das axudas da Xunta. O persoal, a cantidade de persoal que ten a Xunta para iso é moitísimo máis e, obviamente, pois acaban sendo axudas que se acaban resolvendo moito antes. O gallá foron así as dos concellos, pero, bueno, non é. Benvidos, insisto, e ademais sabemos que está sendo así e o que se necesita é precisamente axilidade nestas axudas. Se a Xunta realmente quere defender tanto o sector hostelería, turismo, etcétera, que o poña en riba e que poña financiación acorde cos seus orzamentos e non precisamente pois os restos que son o que lle sobra. Pola nosa parte, digo, pola parte do Partido Socialista e a nivel do Concello de Bergondo, si fose a Xunta, si tuveramos que transferir os fondos á Xunta para que fora a Xunta a que fixera unha liña de subvencións máis áxil, aseguro que non habría problema ningún. A min non
Como decía outro día o vicepresidente Rueda, que parecía que os alcaldes e alcaldesas o que queríamos e o que nos importaba era que foran as nosas firmas nos pés das subvencións concedidas, asegúrolle que non hai o máis mínimo interés neso, pero o máis mínimo. Non hai interés absolutamente neso. O que sí queremos é que todas as administracións poñan en función realmente dos seus recursos. E a Xunta pode e debería poñer máis. Pues me da réplica. Ten casi mellor nos fai a réplica a todos, digo, sí. por ser máis áxiles. Ten a palabra o voceiro de BNG. Ben, fala vostede do ben que fai a Xunta cando, foi casi das últimas comunidades en convocar as axudas a autónomos, falando así un pouco máis en xeral. Precisamente aquí en maio trouxemos unha moción para solicitar a elaboración dun plan galego de axudas a autónomos e vostedes votaron en contra. Convocaronas como 6 meses despois, unha cousa así. Eso é a axilidade que vostede comenta das asociacións, do contentas que están coa Xunta. A Plataforma en Defensa da Hostelería Galega, aquí teño unha entrevista co seu presidente, podo ya mostrar despois. El di aquí, a Xunta non é quen máis axudas directa da hostelería, esa historia desmonta esa xiña. Aquí ten un exemplo, non hai... Ten a palabra o voceiro da Alternativa dos Veciños, perdón. Sí, tamén creemos que a Xunta debería facer un maior esforzo ao respecto. En todo caso, ese adianto un pouco o sentido do noso voto con respecto tamén á moción que ven a continuación. A nos gustanos máis, nos parece máis completa, e os efectos que se poidan derivar dela nos parece máis interesantes. Nos convence en gran medida a moción que ven a continuación. Por lo tanto, debido a ese maior convencemento da moción que ven despois, nos decantamos pola que ven despois, repito, e esta pues non a apoyaremos. Ten a palabra a voceira do Partido Popular. Si me permite, la respuesta para el compañero de Alternativa y de la señora alcaldesa quizás sea la misma, pero con respecto al compañero se lo digo porque hasta donde llegan mis conocimientos son 3 las asociaciones de la hostelería, ¿vale? De autónomos, 3 de autónomos, son 3 las asociaciones gallegas. De ellas, una en concreto es la que vota a favor y que está de acuerdo y es de UGT. Entonces, bueno, pues evidentemente no hay solo una asociación, habrá diferentes sensibilidades y en concreto esa dice esto, pero yo le estoy hablando de otras que dicen lo contrario. Entonces, bueno, pues simplemente ese comentario. En cuanto al resto, pues, a ver, el tema de que la reunión se comenzara o no se comenzara con la FEGAM o con las diputaciones, hasta donde también yo sé, es el sector el que le pide a la Xunta una reunión y se la pide a la Xunta y después se incorporan las demás administraciones. Si a la Xunta se le pide una reunión, pues no creo que haya ningún problema en tenerla y después, como usted dice, se ha incluido. No, faltaría máis, simplemente claro. O que digo son os acordos que se toman nesa reunión, que se toman acordos que non competen únicamente á Xunta, por eso claro, decía. Y por tanto no tendría ninguna validez hasta que no serán ratificados por los competentes, por lo cual tampoco, en una reunión, pues no le daremos mayor valor. Y pues en este caso yo sí tomaría el guante en lo que respecta a la proposición de la moción del PSOE, de habla que rechazan, por decirlo así ya resumidamente, lo de los porcentajes de aportación, y aquí se habla del 1% de los presupuestos de cada administración, y resulta que la Xunta, que ha sacado una primera línea de 86 millones de euros y hoy iba a sacar otra de 75 millones de euros, pues si tenemos en cuenta que el presupuesto de la Xunta es de 11.000 millones, ahora mismo ya estaríamos no en un 1, sino un 1,4% del presupuesto. Que suerte que salira hoxe. Es decir, perfecto. Que la Xunta pois perfecto. Ya pone un 0,4% más de lo que ustedes piden. Nos alegramos moito, por tanto, de que a Xunta cumpla ca moción que vai a propoñer entonces o Partido Socialista e o BNG. Perdóneme, pues no. Porque non é do 50%, pero nada, se agradece. Los 86 millones de euros los puso en noviembre. Sí. No ayer. O sabemos. No, antes del pleno. No, sabemos que hubo unha liña anterior. 1,4 millones de euros ha puesto la Xunta ya. Y luego, muchas gracias por reconocer en este caso, creemos que es de justicia reconocer también lo bueno de la Xunta y se lo agradecemos, la agilidad que tiene, como un mes y pico, pues las personas solicitantes disponen el dinero en su cuenta sin necesidad de justificar
ningún gasto. Después, evidentemente, tendrán que justificar, cumplir los requisitos, pero sin tener que haber hecho ningún gasto extraordinario, pudiendo destinar esa ayuda al pago de autónomos, al pago de la renta, al pago de la luz, ¿vale? Entonces, a ver, sin perjuicio de todo lo expuesto y agradeciéndoles de antemano si van a apoyar la moción, lo importante aquí son los ciudadanos, lo importante aquí es que la gente que lo está pasando mal tenga una pequeña ayuda, nada más, nada más. Y no es el que llegue antes ni el que firme, es que la tenga. Y la tenga ya. Y si esto se puede tener dentro de un mes en las cuentas de los solicitantes, un mes y medio, pues ya está, me da lo mismo, como si lo aprueba el señor Caballero. Yo también diría que sí, se lo aplaudiría. ¿De acuerdo? Es cuestión de que esta gente tenga un pequeño desahogo, nada más. Pois neso estamos de acordo, pero de todas formas obviamente cambia o conto. Votos a favor da moción? Votos en contra? Enténdese, por tanto, rexeitada a moción do Partido Popular. O punto número 10 é a moción do Grupo Municipal do PSDG-PSOE sobre un plan de rescate para os sectores da hostelería e turismo. Eu outro día decía que non tiña por que ser exclusivamente do PSDG, o sea, do Grupo Municipal Socialista Bergondo, e, bueno, pois non sei se o voceiro do BNG, como me trasladaba antes, e xa dire tamén xa no encabezamento. Polo tanto, neste momento a moción pasa a ser do Grupo Municipal Socialista e do Grupo Mixto. Algunha cuestión máis respecto a isto? Perfecto. Vale, pois se quere darlle vostede lectura, a mí me dá igual. A moción, pois adiante, se ten vostede aí. Dende o comezo da pandemia, algúns dos sectores productivos desta provincia están a afrontar unha realidade que os afoga cada día, facendo insostible a continuidade de moitas pequenas e medianas empresas vinculadas á hostelería, ao comercio, ás actividades de ocio recreativas ou ás axencias de viaxes e o turismo, entre outras. As dificultades son de especial importancia entre aquelas empresas e autónomos que ven limitada a súa actividade polas restriccións derivadas da pandemia, xa sea a través de limitacións de aforo, reducción de horarios ou limitacións de espazos e aforos. Resulta evidente que a adopción daquelas medidas necesarias para proteger a saúde da cidadanía debe ser unha prioridade, pero non pode perderse de vista que ao adoptarse estas medidas prexudicamos a economía de centros de familias pois os únicos ingresos dependen da súa actividade laboral ou económica. Non é aceptable que haxa que poñer nunha balanza a saúde da cidadanía e a subsistencia de miles de familias, como tampouco é que o impacto derivado das medidas de saúde pública que a autoridade competente adopte sexan soportadas en solitario por un sector da poboación sen ofrecerlle ningún tipo de auxilio. Por iso, coa finalidade de que a saúde dos cidadáns sexa o único elemento de decisión, resulta imprescindible adoptar modelos como implantado en Alemanha, onde calquera restricción sanitaria chega acompañada de liñas de axudas para os sectores afectados. Aínda máis nun momento no que a Administración Autonómica, que é a competente para ordenar as restriccións, ten a súa disposición os recursos para facer efectivas as axudas. En Galicia estamos preparados para adoptar un modelo similar ao alemán para afrontar non só a difícil situación económica das PEMEs e autónomos da provincia, senón tamén de protexelas das perdas derivadas das restriccións sanitarias aplicadas ata o momento, xa que durante o ano 2020 o Goberno Estatal remitiu á Xunta de Galicia recursos non reembolsables a través do Fondo Covid estatal para compensar a caída de ingresos pola reducción da actividade económica por valor de 224,10 millóns e acaba de anunciar o reparto de 441 millóns de euros a través dos fondos REAT-EU. Do mesmo xeito, os orzamentos de ingresos da Xunta de Galicia medraron nun 13,98% respecto ao ano 2020, grazas na súa maior parte ás novas transferencias que chegarán de novo a través dos fondos REACT-EU, o que significará a recepción de fondos extraordinarios para afrontar esta situación epidemiolóxica. Por iso, a Xunta de Galicia dispón de recursos extra que lle permiten dar as axudas que se reclaman destes sectores da hostelería e o comercio para poder afrontar as dificultades actuais e tamén as que xurdirán a medio e longo prazo. Por outra banda, a evolución da situación epidemiolóxica de Galicia na segunda quincena de xaneiro supera con moito o repunte inicialmente previsto, situándonos no peor momento da pandemia, o que obriga necesariamente a incrementar as restriccións. A situación actual require a acción dun goberno responsable con anticipación e prudencia, o que necesariamente debe traducirse nunha revisión dos orzamentos que o 26 de xaneiro aprobou o Parlamento de Galicia sen modificar unha coma, reorientando as partidas de gastos para rescatar aqueles sectores máis prexudicados. Os compromisos noutras materias non deben ser unha excusa. Os gobernos autonómicos recibiron o pasado ano 16.000 millóns de euros para afrontar os gastos extraordinarios en sanidade, 9.000 millóns, e educación, 2.000 millóns. Dende o mundo local na provincia, sempre estamos dispostos a axudar os sectores afectados. Prova diso é
é que ante a desatención da Xunta de Galicia foi a petición de coordinación e que a Diputación da Coruña poidese implementar un plan dirixido a plemes e autónomos que mobilizou 17 millóns de euros coa colaboración dos concellos da provincia. Destináronse 12 millóns e medio de euros a axudas aos pequenos negocios afectados polas consecuencias da COVID-19 nos concellos coruñeses de menos de 50.000 habitantes, dos que a Deputación aporta o 80%, 10 millóns de euros e os municipios o 20% restante. E os outros 3 millóns de euros a suplementar os programas de reactivación económica impulsados polas grandes cidades na provincia, a Coruña, Santiago de Compostela e Ferrol. E se fixo sen recibir ninguna transferencia extra de ninguna administración pública. Somos conscientes que a situación requiere un novo esforzo, polo que continuamos dispostos a seguir traballando e chegar a acordos interadministrativos para consensuar un plan de rescate efectivo dirixido aos sectores afectados que garante a subsistencia de miles de familias. As medidas anunciadas polo presidente da Xunta de Galicia o pasado 26 de xaneiro, coa posta en marcha en solitario dun fondo de 50 millóns do presuposto autonómico, resulta manifestamente insuficiente para rescatar un sector que achega o 10% do PIB da Comunidade Autónoma de Galicia. Bueno, aquí agora por todo isto o grupo do PSDG-PSOE e o grupo mixto, entende? Propongo ao pleno a adopción do seguinte acordo: instar a Xunta de Galicia, a Deputación da Coruña e o resto de entidades locais de Galicia a que destinen un 1% dos seus orzamentos a axudas á hostelería, ao turismo e outros sectores afectados polas restriccións derivadas da pandemia. Se quere intervir xa de Sí, primeiro. bueno, pois nada, en concreto aderímonos á moción porque, bueno, ven na liña do manifestado tamén pola nosa portavoz nacional do sistema alemana, tanto por ela como polo noso compañeiro vicepresidente da Diputación, responsable de turismo, de destinar un 1% que, en principio, hasta o que nos veñen de comunicar, sumaba máis recursos Sí. non me sai agora O fondo. a axudar a hostelería. Sí, ben, no seu día se solicitou precisamente unha mesa de traballo, como se di na moción, tamén por parte da Deputación, dos responsables da Deputación da Coruña, unha mesa coa Xunta de Galicia, precisamente para facer un fronte común. E aí é onde, ao parecer, bueno, pois a Xunta de Galicia, como xa tiveran esas xuntanzas previas cos clústeres de hostelería, pois non necesitaban, digamos, da axuda dos demais, non? Do que se trataba era de facer unha coordinación, de evitar duplicidades, porque ademais sí que é certo que despois podemos estar mareando a xente. Está claro que todos temos vontade de axudar aos sectores máis prexudicados nesta pandemia e que estou convencida neste caso de que máis a Diputación sacará unha nova liña probablemente o antes posible para volver a axudar igual que o ano pasado. Pero bueno, é un desexo tamén, non? E o que si é certo é que o Partido Popular está tamén na mesma situación, pero a Xunta de Galicia quiso ir pola súa banda e dictando precisamente cal era o que se tiña que poñer os demais. Entonces, nós, polo que lle decía antes, tampouco convén entrar moito xa máis en debate. Esta é a moción que efectivamente a nivel provincial defenderon tanto o grupo provincial do PSOE como do BNG e bueno, pois o que intentaremos entre todas as forzas será que, bueno, pois que sexa axudas efectivas o máis áxiles posibles por todos lados e bueno, pois que realmente, bueno, pois se conduzcan a axudar a todo este sector e a todas estas familias por ende. Ten a palabra o voceiro de Alternativos Veciños. Sí, efectivamente, sabe no mellor que eu, non? Refería a alcaldesa respecto a que xa foi defendida na Deputación Provincial, por tanto por Partido Socialista como por BNG, e a noso grupo, pues, a nivel municipal, pues, nos parece interesante, non? Por iso imos lle brindar o noso voto favorable, como xa dixen anteriormente. Ten a palabra o voceiro do Partido Popular. Bien, mire, e en esta propuesta, partindo de que se aceptara que fueran un 1%,
la gestión y la distribución, y esa labor, ¿se la confiarían ustedes a la Xunta? Si se chega a facer un fondo común, se chegan a ese acordo coa FEGAN, xa digo, non habería maior problema. Si a liña pode ir por aí, creo que non vai ir, pero pola nosa parte eu non teríamos maior problema. O do que se trata é de que, de feito, a ver, con respecto a este fondo común, se falaron varias cousas nesas xuntanzas. Non todos os concellos podían facer fronte nin siquiera ese 1%, e aí se falaba incluso de que fora a Xunta de Galicia a que puxera a parte que non podían financiar, a parte que desos concellos. Creo que en algún momento a Xunta de Galicia estuvo de acordo con esta posición. Estamos falando que como ellos eran poucos concellos e concellos pequenos, ademais, os que non poideran realmente facer fronte a isto, e que a Xunta de Galicia poñería esa parte. A partir de aí, bueno, pois xa digo, a Xunta ven de convocar a súa nova liña, ao final a Xunta vai pola súa banda. O gallá aínda haxa posibilidades de poder facer algo en común, e se non, bueno, pois o que nos corresponde aos concellos da provincia, se queremos facelo ben de forma particular ou adherirnos en caso de que saia o programa provincial de novo. Es que fíjese, creo que no se trata de decir que la Xunta va por la súa banda. La Xunta lo que va es a hacer las cosas y hacerlas efectivas. Sí, xa. Si perdemos más tiempo en reuniones, más tiempo en que el señor presidente de la FEGAM, Abel Caballero, esté conforme y hable más en las reuniones que en los periódicos, si perdemos más tiempo en a ver cuánto pongo yo, cuánto pones tú, fíjese, hasta la Xunta está de acuerdo en aportar lo que algunos concellos no puedan. ¿Qué más quieren? La Xunta al final, ¿qué hace? Lo hace, no es que va por su cuenta, es que lo hace. Otros siguen pensando en más reuniones y en más debates. La Xunta lo hace. Mire, solo un ejemplo de la efectividad de los planes de la Diputación. Y en esto hago una matización. No sé si quizás en otras épocas en las que la Diputación estaba en nuestro partido político sería lo mismo. No, le pongo el ejemplo concreto del programa PEL Reactiva y de las fechas. Mire, resolución de presidencia 31 de julio de 2020. Ya íbamos tarde. De estado de alarma 13 de marzo. Ya íbamos tarde. Julio, cuando ustedes decían que habían propuesto en mayo, en Diputación, a la Xunta, es que la Xunta ya lo estaba haciendo, no se admitió porque ya tenía su programa en marcha. Bueno, tenía sus planes en marcha. Si no, no estarían en noviembre publicados. Bueno, de acuerdo, luego si quieren lo rebatimos. Pero es que el 31 de julio la Diputación saca las bases reguladoras. Aquí en el Concello estábamos pendientes de que nos dieran ellos las bases reguladoras, digamos, los criterios, que nos los dé la Diputación. Entonces, claro, estuvimos esperando que la Diputación los sacara. La resolución de presidencia que convoca las ayudas PEL es del 12 de agosto, ¿vale? Pues ya pasaron otros 15 días más. Otra resolución de presidencia, se aprueba la concesión definitiva y es cuando le da a Bergondo 158.000 euros. Y luego, el 2 de noviembre, Bergondo lo publica. Fíjese las fechas cómo van pasando. Ya sé que son plazos, que algunos son, ya lo sé, pero es que fíjese qué ritmo de ayudas lleva la Diputación. 2 de noviembre, fíjese. El 26 de noviembre es la vocación de competencia para modificar las bases reguladoras, ¿vale? Después, nuestro agente de empleo local, nuestro empleado municipal, emite el informe con la valoración de los solicitantes el 3 de diciembre, porque ellos tenían para presentar hasta esa fecha sus propuestas. Y el 3 de diciembre es cuando la resolución de alcaldía aprueba la concesión definitiva, la concesión provisional de ayudas. Es decir, el 3 de diciembre, hace un mes, que aún aprobamos, o aprobaron ustedes en Junta de Gobierno Local, la lista de los solicitantes de Bergondo de ayudas. Y estos solicitantes, no es que el 3 de diciembre ya tengan el dinero, no sé cuándo lo habrán justificado, pero es que ¿saben hasta cuándo tienen para justificar? Hasta el 31 de marzo. Entonces, se va a dar el caso de que alguien lo justifique el 30 de marzo y se va a dar el caso de que esa persona ha pasado un año, más de un año y 15 días desde que esta desgracia nos pasó a todos, para que le empiecen a llegar los 1.500 euritos de la Diputación y del Concello, o 2.500, los importes que a cada uno le corresponde, que están aquí publicados. Es decir, que
desde marzo hasta marzo, un año, para que la gente tenga un dinero para comprar mascarillas o geles hidroalcohólicos o para todo lo que está destinado a esta convocatoria. Esos son los ritmos de la Diputación, a los cuales Bergondo nos hemos unido y vamos a rebufo. Aquí vamos a rebufo de estos. Usted puede sacar sus ayudas, les dijimos en otros plenos, saque sus ayudas. Esperamos a por las bases, bien. Quiere usted tener una seguridad jurídica, me parece muy bien, pero habrá que tener agilidad. Otros concellos sacaron otras ayudas. Estas son importantes, no digo que no, pero es que fíjese de qué tiempos estamos hablando. O que non ten vostede en conta para nada é que ao final estos son cartos públicos e que os cartos públicos precisamente requiren unha fiscalización e todos estes prazos son os prazos administrativos que requiren precisamente esta serie de axudas. O que está facendo a Xunta é facer algún tipo de adianto, pero obviamente despois se terán que xustificar absolutamente todos, porque todas as subvencións se teñen que xustificar e se teñen que xustificar precisamente en base a facturas e aos gastos efectivamente realizados, co cal vai a ser así. É unha mágoa que a vostede non lle parezan ben as axudas da Diputación, porque fíxese vostede que a Diputación da Coruña gobernase quen gobernase foi sempre un exemplo de transparencia e un exemplo de bo facer con respecto a calquera outra administración provincial incluso de todo o país. Gobernase quen gobernase, insisto. E sí, aquí esperamos precisamente a ter esas... e o explicamos aquí moi ben, pero parece que cando non o queremos entender, non entendemos, porque el ámbito competencial, el Partido Popular se lo salta. E sabe por que a Xunta pode ser tan rápido? Pode ser tamén tan rápida? Porque quen ten a obriga de facer todo iso é a Xunta, que é a quen ten realmente as competencias en políticas activas de emprego en este país. É a súa obriga. O resto, estamos botando unha man como podemos, cos medios cos que podemos, tanto económicos como humanos. A Xunta non está facendo nada de outro mundo porque tamén está recibindo os cartos do Estado e máis que vai a recibir. E aquí parece que, al final, le estamos haciendo un altar. Pois non. E, por certo, non sei se a terceira ou cuarta vez que o señor Abel Caballero lle nombran presidente da FEGAN. Se van fadar, porque é el presidente de la FEN. E non sei o que pensará Alberto, o compañeiro alcalde de Vila García, de que lle quiten o posto como presidente a día de hoxe da FEGAN. E a estas axudas da Diputación tan malísimas, se adheriu o Concello de Bergondo e creo que a totalidade de concellos da provincia, incluídos os do PP. Dios mío. Perdone, ¿cuándo he dicho yo que son malas? Yo no le he dicho con que sean malas. Con todo o relatorio que acaba de facer. Pois efectivamente, señora concelleira, tempos son lentas. Que na administración son lentos. La Xunta un mes y medio en pagar. E ya, pois xa veremos a ver se acaban así. No, ya lo hicieron. No, o veremos. O veremos, en serio, porque despois hai que xustificar, señora concelleira. Saberemos nós o que tarda a Xunta en conceder ou non conceder unha axuda. E despois en tramitala, por favor. No le hablo de las ayudas a los concellos, le hablo de las ayudas directas de estas dos planes que han sacado. Sí, yo digo que ya están pagadas el 80%. Perfecto. Bueno, pois me alegro moitísimo, Dios mío, pero en serio, me alegro, pero moito. E si fóramos todos en común sería moito mellor, pero non. Entonces, bueno, é simplemente eso. Ben, votos a favor da moción? Votos en contra? Enténdese, por tanto, aprobada a moción. O punto número 11 é a dación de conta de resolucións da alcaldía. Damos conta da 1323 a 1482 do ano 2020 e do ano 21 da 1 a 89. E o punto número 12 son os rogos e preguntas. Por orde de rexistro de entrada ten a palabra o voceiro do BNG. No mercado de Horta causaron baixa varias das persoas vendedoras. Ten constancia o goberno local se é algo temporal ou quedan as prazas vacantes? Estudiaron algunha posibilidade para revitalizar o mesmo? Pois as persoas que se dieron de baixa xa foi por xubilación, polo tanto son baixas xa definitivas.
Polo de agora non hai demandas, houbo persoas que fixeron xa consultas, que se interesaron, pero que ao final, bueno, pois por H ou por B, pois non acabaron todavía pois decidíndose a formar parte todavía do mercado de horta. E intención darlle outro empuxe, pois outra difusión tamén próximamente para intentar tamén acadar bueno, pois máis produtores. Días atrás recibimos queixas pola demora do transporte escolar a seguida do Cruz do Sar, tamén do alumnado que acude aos institutos de Betanzos, obrigados a agardar a apertura dos centros 45 minutos ou chegar tarde debido á reordenación de frecuencias coa entrada da nova concesionaria do transporte metropolitano, que, según nos indican, reduciu os servizos. Ten constancia o goberno local desta problemática? Se é así, ten realizado algún trámite ante a Xunta para que corrixan estas deficiencias? Bueno, non foi unha reducción exactamente, sino, como vostede tamén di aí na pregunta, foi unha reordenación, foi unha nova licitación de todo o servicio de transporte, en donde os primeiros días realmente foi un pouco caótico. E sí, houbo chamadas, houbo, ademais, bueno, tivemos información por parte das, sobre todo das familias afectadas, especificamente no instituto, co colexio aquí, bueno, pois tamén o mesmo. Pola información que temos está máis ou menos xa ordenado, porque, bueno, pois tal e como está agora plantexado, os servicios non é unha única empresa a que fai o servicio tradicionalmente como viñamos entendendo, sino que son servicios circulares en donde pois unha liña, un bus que non fai esa liña de xeito habitual, pois ao mellor ten un servicio intermedio e ten que facelo. Eu aconsello a todo o mundo a que, bueno, pois ou siga a través da app ou a través da páxina web do bus.gal, que, bueno, máis ou menos tamén xa se vai actualizando e poñendo día, porque en teoría o que vai haber é máis servizos, en teoría, pero cando por fin se acabe de ordenar todo o servizo. Fai pouco máis dun mes, diante da demolición das naves do Pedrido, anunciabas a redacción do proxecto dun edificio multiusos nunha parcela municipal da zona. Poderían facilitarnos máis información ao respecto? Bueno, todavía se está mirando a proposta. O que podo adiantar é que non vai a ser moi grande, porque temos que respetar os retranqueos, e van a ser retranqueos importantes, polo cal nos vai a quedar pois un edificio máis pequeno do que quereríamos para eses usos múltiples. Bueno, cando se teña algo máis adiantado lles informaremos, pero xa digo, será máis pequeno do pensado, digamos, inicialmente. Na parcela, bueno, na que falamos sempre... A parcela, claro, esa parcela hai que deixar 15 metros de retranqueo dende a estrada da Diputación, e claro, son moitos metros, e despois o retranqueo do camiño que está detrás, o camiño municipal, co cal a parte para construir queda bastante rebaixada, disminuída, sí. Recentes informacións indican que o propietario da coñecida como finca Villa Julia ou Valdeameno San Pai, o Lísamo, pretende catalogar unha árbore a todas luces para paralizar de novo a ampliación da estrada a carón da súa propiedade, antepoñendo os seus intereses á seguridade da veciñanza. Ten previsto o goberno local presentar alegacións a esta catalogación unha vez aberto o prazo, toda vez que hai veciñanza que dispón de probas gráficas que poderían servir para invalidar o proceso? Sí, se van a presentar alegacións, e de feito temos solicitado un informe e se van a presentar alegacións. Nós tamén consideramos que é moito máis importante a seguridade vial que a catalogación deste ben, que, bueno, incluso efectivamente, polo adianto do informe, pois non hai motivos realmente para poder catalogar ese non debería, perdón? Digo, un informe habería que acceder á parcela, non? Entendo, non... Bueno, o informe tamén se fai en función da información que está a disposición na páxina web e da que se consta precisamente para facer esas alegacións. Se accedemos todos ao anuncio e á memoria e ás fotos que se presentan e que son as que dan base a facer esas alegacións, bueno, pois é no que o técnico
que fai o informe se basou precisamente nesa memoria, que é a que é pública, por outro lado, e é a que o propio interesado presenta, que foi a que vimos nós, claro, tamén na páxina web da Xunta. Sí. Se non se torce nada, previsiblemente mañá ou lunes. Sí. Sí. A Policía Local sufriu un tempo de inoperatividade por falta de efectivos. Poderían explicarnos as causas que motivaron esta situación e se teñen tomado algunha medida para que non se volva a dar de novo? A inoperatividade foi por baixas médicas e por permisos, e ante iso pois non hai medidas tampouco que se poidan tomar. O Corpo de Policía en Bergondo é un corpo de policía pequeno, con poucos efectivos, e isto pois pode pasar, igual que podría pasar en algún outro departamento. En algún outro departamento se poden sustituir ou se pode tirar de listas para algún outro persoal, pero como vostede sabe, no caso da Policía Local pois non se pode traer outro policía local máis que en comisión de servicio, e iso se fai habitualmente nunha baixa larga e sempre que a outra persoa queira, está claro. Co cal, pois, a día de hoxe está o servicio está en funcionamento. Logo do confinamento, dende o BNG propuxemos un servizo de xantar na casa en colaboración coa hostelería local, quedando expensas de tratala co sector, aproveitando o contacto co mesmo a hora de realizar a campaña de promoción que leva un tempo en marcha. Tense dado algún paso neste sentido para testar a posibilidade deste servizo, toda vez que a hostelería está pasando outra etapa complicada? No, a verdade é que este punto todavía non o temos posto en marcha, non o temos, como di vostede aquí, testeado. A falta tamén de medios nos fixo que eso todavía non o poidéramos facer. Non está desbotado. Comentaba porque sí, porque polo falarían, claro, que falarían con actual, eles polo claro. No, e porque falarían con eles pola campaña de promoción, entendo. Sí. Pensamos que aproveitarían o mellor No, nesa campaña no. De feito, ahora, incluso por unha cuestión que vostede propón despois, hai unha segunda parte de campaña que se está tamén maquinando agora para este ano, e entonces, a ver por aí. Agora xa serían rogos, se revisen as marquesinas das paradas do autobús, constan os desperfectos na da Nacional 6 en Cortiñán, sentido Coruña, e na situada fronte ao cruzo para a Cruz do Sar, sentido Betanzos. Sí, tomamos notas e revisarán. A embarcación pública situada na zona do Parque Infantil do Pedreiro presenta considerables desperfectos. Rogamos que leven a cabo as accións oportunas para corrixir esta situación. Sí, tamén, como todos os anos se está facendo, de feito, agora unha revisión en todos os parques e tamén xa se ten ese en conta. Ante o aumento da incidencia da COVID no noso municipio, rogamos insten a Xunta a realización dun cribado no noso concello para detectar posibles casos asintomáticos e axudar a regar o virus. A ver, os cribados non se fan por unha petición dos concellos, se fan seguindo criterios epidemiolóxicos. Por sorte, por agora Bergondo non se atopa nesas franxas, non quere decir que en algún momento non se atope, e tamén é certo que non nos podemos relaxar, o sea, temos todos que seguir con moita cautela e demais, pero xa digo, non estamos todavía nesa franxa en donde en Bergondo se tivera que facer un cribado. Estamos en conversas habituais co Sergas, e sí que é certo que se fan e xa se fixeron cribados puntuais en sectores, incluso en temas en empresas, aquí no servicio de axuda no fogar se fixeron tamén xa un par deles, e no momento en que se están, e cando se fan e cando se volvan a facer, pois se contará con toda a nosa axuda para poder organizalo, pois como xa se fixo. Rogamos que Bergondo se suma a iniciativa anunciada polo Concello de Betanzos sobre a reclamación na rebaixa das peaxes da AP9, algo que nos afecta moi directamente. Xa o temos feito varias veces, incluso a través de varios concellos. Eu agardo que cando sexa ahora a Xunta que na xestione se poida abordar este tema cunha resolución un pouco máis favorable. Xa nos están anunciando que non vai a ser gratuita, algo tal, pero polo menos que se estudie o rebaixe na parte que nos toca a nos.
Diante do novo semiconfinamento no que estamos inmersos, rogamos de publicidade por medios municipais daqueles establecementos da localidade con servizo a domicilio, así como dos locais de hostelería nos que poder encargar para levar para axudar así a este sector. Eso era o que lle adiantaba antes, desa segunda parte da campaña que queremos facer este ano, pero non solamente no sector da hostelería, sino afondar máis en cada unha das empresas, non, e dar máis publicidade a cada unha delas. Eso tamén require un traballo de que teñen que dar os permisos e demais, pero forma parte da idea da campaña tamén deste para levar a cabo nestes meses. O Concello hai anos que negocia a cesión da Retoral de Guisa sen chegar a acordo. O paso do tempo agrava a situación. Este domingo, residentes próximos alertáronos de un novo desprendemento na cuberta, co perigo que supón, máxime estando tan preto dun área de lecer. Rogamos se leven a cabo as accións oportunas para que a propiedade tome medidas en canto á estabilidade da construción, logo de non facer nada durante bastantes anos, sabendo do mal estado, ou se veña a cesión, e de non ser así, se inicie proceso sancionador. Bueno, a verdade é que as negociacións quedaron paradas realmente dende o estado de alarma e a partir do tema COVID se teñen que volver a retomar, pero se non se chega a un acordo, pois obviamente teñen que proceder con esas medidas de estabilización e demais do propio inmoble, claro. Está pendente de retomar ese tema e de si somos capaces de chegar a un acordo favorable tamén para o Concello. Sí, polo menos para que non siga caendo máis todavía, porque senón, sí. Volvendo a reita. No, e además despois o que nos encontraremos é que que os custes valorados inicialmente pois xa serán moitísimo máis. A COVID fixo necesario replantexar moitas cousas, entre elas as actividades ou cursos de formación municipais. Rogamos que na medida do posible, se ben non poden ser presenciais, se leven a cabo de xeito telemático. A ver, non temos intención de deixar de prestar os servicios. Sí que é certo que unha cousa é deixar de prestar as actividades culturais e deportivas, porque, bueno, se intentou e non se descarta si este actual estado de confinamento pois remata, volver outra vez no mes de marzo, pois a actividades en grupos pequenos, aínda que tamén lle digo que a xente non está vulgarmente moito por la labor, non? En canto ás actividades formativas, xusto neste mes, cando se produciu este confinamento, pois é cando sale a oferta e cando se abre o prazo de inscripción, e por eso pois preferimos esperar un pouco, pero as actividades formativas van a ser igual. Certo é que, a población a que van dirixidas e sobre todo a propia dinámica da actividade require que sobre todo sean presenciais ou como moito semipresenciais. Pode haber un curso ou dous que poidan ser telemáticos, o resto se precisa que sexan presenciais. Algún se fará de xeito telemático. A banda ancha de Bergondo tampouco axuda en todos os fogares e iso tamén é un inconveniente importante. Ten a palabra a voceira do Partido Popular. Muchas gracias. Primera pregunta, ¿por qué razón en las actas de los plenos, las que se publican en la página web del Concello, no figuran respuestas a las preguntas que se formulan? Porque as actas transcritas solo reflexan un resumen. No pleno de maio de 2018 aprobamos unha proposta que tiña o seguinte asunto: proposta para incorporar as actas da sesión plenarias en formato multimedia e, entre outros acordos, iba, primeiro, estender as actas das sesións dos órganos colexiados de goberno soporte electrónico incorporando o arquivo multimedia das sesións, todo elo de acordo cos requerimentos establecidos no artigo 2 do decreto 24/2018 do 15 de febreiro sobre os libros de actas e das resolucións das entidades locais galegas. Segundo, redactar en todo caso pola Secretaría da Corporación extracto en papel comprensivo dos seguintes datos: lugar, data e realización da sesión, a súa indicación do carácter ordinario e extraordinario, os asistentes e membros presentes, así como o contido dos acordos alcanzados no seu caso e as opinións sintetizadas dos membros da corporación que interviñesen nas deliberacións e incidencias destas. As actas que traemos a pleno, pois por eso son resumidas, porque o que realmente se incorpora ao expediente e o que está subido na página web son as vídeo ou audio actas, que realmente son as actas que están, xa digo, as válidas. La segunda pregunta, ¿por qué motivo están paralizadas las obras de Rotonda de Santa Marta? Pois agora mesmo por tema de choiva, por motivo de chover tanto estes días, a terra ten demasiado humidade e non se pode traballar axeitadamente no tipo de terra que hai ali.
a pena morta famosa que nos din moitas veces o director de obra. Entonces, ahora ten que botar un tempo paralizada. Non lle podo decir, ademais, ahora mismo, porque está pendente de facerse a resolución atacando esta paralizada neste momento. Como esa resolución? Porque ten que levar unha data e está pendente de facer precisamente porque se solicitou unha paralización pero sin data e ten que ir unha data. Digo que non está a data todavía fixada. O sea, que están pendientes de poner una fecha de hasta cuándo Sí. los dejan tener la parada. Sí. Es eso. Sí. Entiendo que depende del tiempo exclusivamente. Sí. Bueno, eso lle corresponde tamén ao director de obra e á propia empresa tamén facer unha proposta. O problema de compactación do terreno. Sí. Entón, non de Sí. os resultados ou nas probas que se fan Nas probas de ensayos. Nas probas de ensayo. Sí. Non se xeran favorables, non se pode continuar, non se debe, Sí. además. Pero Sí. ¿cuándo empezó la obra? A obra... El otoño. Sí. Si no, en el invierno. Pues Sí. es que es difícil ver que va a haber problemas de meteorología. Pois eu creo que en Galicia non sería Bueno, tan difícil de velo. Ya, pero a ver, En eso estou de acordo con vostede. tengan en cuenta las molestias que suponen para Moitísimas, muchos usuarios. moitísimas molestias, sí. Bueno. ¿En qué estado se encuentran las obras de los taludes de Orregueiro? Bueno, obras, no. Será en que estado se atopa o proxecto ou demais. Pois estamos estudando fórmulas con costas sobre o tema da disponibilidade de terreos, que saben vostedes que non estaba completa, e me consta tamén que está sobre a mesa pois nas obras que se deben facer por parte do Ministerio de Transición Ecolóxica. Pero, bueno, que estea sobre a mesa non quere decir que, ao final, pois haxa unha disponibilidade orzamentaria. Confío moito nos fondos europeos que poidan vir unha boa parte para Galicia precisamente para isto. Pero no tiene hecho ni el proyecto. Señora concelleira, o proxecto o aprobou vostede tamén aquí neste pleno. No, es que lo está, pero es que por eso estaba preguntando, es que acaba de decir usted, O que? que, A ver. que no hable de obras, que hable de proyecto. Pois eso. Y que están mirando, Porque, ¿no? porque vostede me está preguntando. Claro, es Tere. que después del tiempo que hace que aprobamos el proyecto, lo suyo sería que ya estuviéramos pensando en licitar las obras. Pero bueno, ¿En qué estado se encuentran las obras? Claro, Las obras no se encuentran No, porque las obras no no se se están encuentran. haciendo. Claro, y usted me dice, E, por hábleme de tanto, proyecto. e eu lle falo do proxecto. Vale. E vostede me pregunta se está feito o proxecto Claro. e lle lembro Hombre. que incluso vostede aprobou o proxecto. por eso digo, o sea, el proyecto lo tenemos, estamos entre el proyecto O temos y no, comenzar. o temos no, o ten que non ten que ter. Porque a disponibilidade orzamentaria non é municipal. Ya, Pois eso, bueno, de acuerdo. Tampoco podemos hablar de plazo para quien No. nos pregunte. no. Bien. ¿Qué problema existe delante de la parada del autobús de la Rotonda de San Isidro con esa acumulación, apocamiento de agua permanente cuando llueve desde hace un tiempo? Pois que hai unha, como vostede ben indica, unha acumulación de auga por unha rotura de tubería de pluviais, da que son coñecedores tamén na Xunta e da que se tratou pois, unha solución tamén con eles. De feito, é unha obra que está axudicada e que ahora xa pois tramitados permisos e avais, pois a previsión de feito é empezar en 15 días aproximadamente. ¿La rotura que se debió? A unha rotura da tubería das pluviais. Sí, pero ¿por qué motivo la rotura de las pluviales? A ver, parte a obra cando se rematou tamén a parte, pero xa estaban rotas as como se chaman, as obras do saneamento do famoso proxecto do saneamento do Crudosar. En donde precisamente ao ir a rematar ese proxecto se descubriu que as tuberías de pluviais estaban rotas. E precisamente polo que xa se adoptou unha solución tamén, unha proposta de solución nese momento. Vamos, que la parte de la culpa la tiene la empresa que intervino ahí para las acometidas. Bueno, pois Pues ¿dónde vaya que esa empresa ya no está? sí, sabémolo. E cando está... ¿Y ya sabían ustedes desde entonces que ya estaba No. estropeado? No, Ah, no. no. Vale. Se No. Empezó ahora. Bueno, Sí. de todas maneras llevamos una temporada y piensa en el tráfico que hay ahí y lo que afecta a la parada. Es que Bueno, ahora pero mismo eso, con una pero eso tamén Vale. é porque unha vez máis somos os concellos os que encima temos que facer a recollida de pluviais das carreteras que non son da nosa competencia. Pero bueno, xa por non acabar discutindo tamén acabamos facendo iso. Vale, muy bien. Quinta, ¿qué problema existe en la parada del autobús de Cangas, donde mana el agua muy cerca
me hablan de unos 3 metros, mantiene el lugar mojado con verdillo, el consiguiente riesgo de resbalones para los niños y padres usuarios. Pois que, como en tantos lugares do Concello de Bergondo, pois nace a auga porque aí hai un pequeno manantial. De todas formas, está contratada xa a obra para a súa reparación. A cuestión é que xustamente a empresa xudicataria pois leva un tempo co persoal confinado e, bueno, pois temos que esperar a que esta situación pase para que o arranxen. De todas formas, estamos falando de, esperemos, de poucos días. Muy bien. En la cartografía del inventario de caminos municipales, titularidad del Concello, aparece cartografiado en el plano número 42 de la parroquia de Bergondo un camino que está en pésimas condiciones e impracticable por el barro y el abandono. ¿Por qué motivo no se arregla o se adecenta? Hace tiempo que se ha solicitado y no han atendido a la petición de los usuarios. Bueno, lembremos que o inventario ten unha aprobación provisional e que efectivamente pois, está pendente desa aprobación definitiva. No borrador do inventario é certo que aparece como público, pero hai dúbidas en canto á súa titularidade, xa que nas normas subsidiarias non está considerado ese camiño como público. E é polo que, bueno, o Concello non actúa precisamente pois en camiños que non son de titularidade pública, que son de titularidade privada. Si no seu momento se considera que é público pois polas alegacións ou demais ou polos informes correspondientes, pois se adecentará como calquer outro. En principio, alegaciones por este camino no, claro, no ha habido. Alegacións no, contra, informes, claro. Sean informes jurídicos del claro, Concello. Claro. Y se teme que sí, que haya una modificación. Bueno, podría ser. Se sirve como información, non fai moito se barallou unha posibilidade de meter ese camiño en algún proxecto Juan. E se desbotou esa posibilidade polas dúbidas evidentes que había sobre todo para os técnicos municipais. Claro. Nese momento se desbotou e permanece a dúbida. Sí. Evidentemente haberá que solventarla, pero Ya. aí. ¿Nos pueden adelantar algo en qué consiste esa duda? No, ¿Por qué creen que no es, o sea, está incorporado a una cartografía, aunque sea de manera provisional, el que equipo redactor... non forma parte das normas subsidiarias. Un dos criterios que a día de hoxe se teñen en conta para definir o público ou non dun camiño é que este no catastro, que forme parte das normas subsidiarias municipais, é dicir, se forma parte se está nas normas, é como se estivera no noso xón, falemos así, e polo tanto se considera tamén que xa está incorporado. Este camiño non está, e iso é o que fai que precisamente pois un técnico a hora de facer o informe poida tranquilamente, e así o fai, decir que é un camiño privado ou que é unha servidumbre, bueno, que non é camiño público, vamos. Pues desde luego el catastro lo tiene como un... Pero o catastro non define titularidade. Pero é certo que a nivel municipal é un dos criterios que a maiores se teñen en conta, de tal xeito que se un camiño aparece nas normas, no catastro, e despois está asfaltado, etcétera, etcétera, o verán vostedes nos informes dos técnicos municipais que eso, en apariencia, pois é público. Es decir, que hasta que esto no sea definitivo, léase Plan Xeral. No, inventario de camiños. Inventario de camiños. Sí. Hasta que el inventario de caminos no avance en su estado, digamos, definitivo, jurídico, no se podrá interesar que este camino, como otros tantos también que les haga falta, puedan... Tantos no, porque en esta situación, por sorte, hai moi poucos. No. ¿Y para cuándo tienen previsto la aprobación del inventario de caminos? Porque 2018 ya... Sí, xa volou. Bueno, pois próximamente. Bueno, pues presumamos eficacia. Sí, por supuesto. Pregunta número 7. Desde hace tiempo se ha dado aviso por los vecinos y esta misma concejal del fallo del alumbrado de la carretera de Ferrol en algunas fases desde la rotonda de San Isidro y casi hasta la mitad del puente del Pedrido. Tenemos una empresa concesionaria del mantenimiento que además fue la adjudicataria del contrato de 1 millón de euros para la sustitución de las luminarias en esa misma zona. ¿Cuál es el problema para que no funcione el alumbrado público? ¿Cuándo lo van a solucionar? Bueno, por un lado, temos que diferenciar o contrato de mantemento eléctrico e que unha empresa sea adjudicataria dun contrato, neste caso, como do IDAE. E aquí hubo, pois, un par de incidencias.
a zona que pasa por aquí diante do Concello, saltaba o diferencial, é unha cuestión que a día de hoxe, bueno, pois está arranxada. Eso non obvia que un día de tormenta eléctrica ou de gran choiva que poida volver a saltar. E realmente isto ademais sería positivo, enténdaseme ben, porque é a protección que teñen os cuadros precisamente de saltar cando hai estas inclemencias meteorolóxicas. Isto non pasaba precisamente noutro tipo de alumeados vellos. Esta situación que pasa aquí pasa tamén co alumbrado novo, pois na zona de Guísamo, onde é precisamente máis sensible por esa protección. E a outra incidencia no tramo final do Pedrido, pois era unha rotura de cables que tardou bastante a toparse, porque ademais, bueno, pois estaba ruído polos ratos. Esta situación está pendente de resolución simplemente polas autorizacións sectoriais. Entonces, en las curvas de la Cabana, que es donde se presenta un problema más Sí, evidente por la sí, peligrosidad, es cuestión de que saltan los fusibles, por decirlo ya así, más por casa. Si no, ya, por eso, bueno, pero que salta el diferencial o salta el sistema de seguridad. Pero, No, eso é aquí. Abaixo, Claro, abaixo na abajo, zona eso de da los- Cabana do Pedrido foi onde estaba, onde o cable ruído polos ratos. ¿y ese cable llega hasta las curvas de la Cabana? ¿Es la misma fase? Dos do Pedrido, No sé qué decirle, sí, vai desde a panadería de Fiobre hasta a ponte do Pedrido. Y está solventado, entonces. Non está solventado, Ah. faltan as autorizacións sectoriais para ese tema. Eso non está solventado, é dicir que eso realmente podería volver a pasar. Ya. Vale. ¿Y por qué me dice que tengo que diferenciar entre el mantenimiento y los de Porque tal y son como los se mismos? pero da igual. Bueno, O sea, Hai que avisar al mismo. No, a que ven precisamente esa cuestión, é dicir, aquí hai unha empresa de mantemento eléctrico e logo por outro lado o que hai é unha empresa ou varias empresas que executan uns proxectos, unhas actuacións e que esas actuacións teñen un plazo de garantía, pero que ten o plazo de garantía é a luminaria e a luminaria non falla, a luminaria que ademais ten unha garantía por 10 anos, neste caso, teñen 10 anos. Vale. O que é a luminaria non fallou. Claro, Claro, pero yo se lo digo porque es muy sencillo, porque es la misma empresa la que nos hace el mantenimiento que la que llevó la instalación. Hay que llamar a la misma persona. Sí. Por la que sigo viendo que seguimos, se ha adjudicado de nuevo el mantenimiento, ¿no? Han Sí. hecho la contratación, ha vuelto la misma empresa, Sí. que se presentó solo ella, por cierto. No debe de interesar a nadie trabajar en Bergondo, para algo solo se presentó la misma que ya teníamos. Y Por algo seguimos- será, iba a decir vostede. Digo, que será que nadie quiere presentarse al mantenimiento de Bergondo, no sé. Son contratos abertos. Bueno, pues no sé, pero no se presentó nadie. Por eso está estupendo porque son los mismos. Ya los Sí. conocemos desde hace años, los tenemos aquí desde siempre. Y seguimos sin tener un teléfono de averías para cuando la gente, como cae en la noche y es cuando se da cuenta de que fallan las luces, pueda avisar. Non No vai me parece tan difícil. Pois sí que vai a ser difícil e yo dixen Claro, porque non está no pliego. nun anterior pleno porque non está nun plego e non está ademais precisamente non se contemplou no prego e ademais non con esa intención. Os veciños e as veciñas o que fan é chamar e mandar os avisos precisamente a nós, ao Concello, e o Concello efectivamente, e o Concello é quen tramita, quen ten a responsabilidade, porque despois, ademais, hai que fiscalizar todas esas facturas e todos esos avisos teñen que ser coincidentes precisamente cos informes de averías que manda esa empresa. Isto non é un a lo loco e que calqueira poda chamar a unha empresa que venga fulanito e que venga a arreglar unha farola. A ver, non me Bueno, estoy pois explicando. pois Eu solo le realmente o digo- sistema funciona así e é a forma mellor precisamente para poder fiscalizar ese tema, para poder fiscalizar as facturas. Pero digo yo, Sí. ¿qué más dará? El gasto será el mismo. Que le llame un vecino, que le llame usted. No, se va a porque- llamar a la misma empresa. A diferencia, señora Podemos que le conselleira, cobre as horas máis é que se chama un veciño, eu non sei se realmente chamou, non chamou, e por que esa persoa foi ou non foi ali ou se deixou de ir. Cuestión que se canaliza a través de como está programado, a través dunha persoa ou dúas do concelleiro e da persoa que emite eses correos e que despois o recibe, se pode cotexar. Por que? Porque hai un aviso dado por alguén e que está constatado que había un fallo. Se o que se fai é a través dos particulares, isto despois non hai que O sea, control. que usted o no se fía dos particulares ou non se fía da empresa. Non é unha cuestión de fiarse dos particulares ou non.
Yo solo lle digo o que hai. Que se le comentó Pero en alguna pregunta y acaban de hacer otra vez, han sacado otra vez el pliego y no han vuelto a meter esa posibilidad. Y no nos parece tan... Es un servicio más. A los que usted luego lo pueda fiscalizar o no, pues tendrá que tener un sistema. Esto no es nuevo. Tendrá que tener un sistema. Lo hay en más sitios, ¿no? Lo llamo a Fenosa, a un 900, a la hora que sea, y me informan. En serio, si calquer veciño, porque eso solamente yo oigo a vostedes aquí neste pleno. Vaya. No resto, os veciños non se queixan por chamar ao día seguinte ao Concello ou a facelo a través de mensaxe, a través de correo electrónico, a través da app de incidencias, a través incluso das redes sociais. Hai múltiples formas de poñerse en contacto co Concello precisamente para dar esos avisos. Será por formas de comunicación neste Concello. Evidentemente, el que tenga que llamar de noche no puede llamar a nadie, porque... Pode escribir un correo electrónico. Bueno, claro. Bien. Sí. Quen chamou a señora Monserrat cando mandou dos para que se a mirar? Claro que sí. A usted, porque es que no hay otro remedio. No hay otro remedio que llamarles ustedes directamente o al registro. Se trata de que el vecino tenga un teléfono de averías que lo puede... Bueno, señora concelleira, estamos en rogos y preguntas y los rogos y preguntas no dan tampoco lugar a debate. Creo que está de sobras. E o señor concelleiro, precisamente, o que lle está dicindo é que vostede tuvo fórmulas precisamente para poder poñerse en contacto. Tiene que haber outra mejor. Por eso. Ya sé que está aí, faltaría máis que non lo viera. Pues esa é a súa opinión. Pues nada, bien. La pregunta número 8 es si con el aumento de los contagios se están llevando a cabo tareas de desinfección, como las hubo en un principio en lugares críticos. Nos preguntan por alguna parada del autobús, en la vía pública, zonas de uso habitual. Se fan desinfeccións, pero moito menos que no ano pasado na primeira ola. Pero en estos sitios que le digo yo? Más ben nos parques, bueno, ahora nos parques non, porque xa están pechados. O sea, les hacen más o menos como la otra vez, un poco menos. No, bastante, con bastante menos, que a outra vez se facían diariamente, porque ademais estaba todo pechado e se podía facer. A pesar das queixas tamén de algún negocio e de algunha persoa que se queixaba precisamente porque os baixos do coche lle quedaban mal por culpa dos Las paradas del bus nos parecen interesantes, pero bueno, es lo que nos reclaman. En la 9 nada, porque ya lo preguntó el compañero. En la 10, bueno, efectivamente, lo de por qué estoy pensando en tiempo sin policía local, de acuerdo, bajas y permisos. Pues eso. Ahora hay una nueva plaza aprobada, ¿no? Sí. Y que se marchó para otro ayuntamiento, no se quiso quedar en Bergondo, fue para otra plaza. No. Es lo que dice usted en la prensa. Que hay un nuevo agente. No, creo que incluso vostedes ao final entenden lo que... Yo le saco ahora mismo una nota de prensa si me lo va a negar, hombre. Sí que lle vou a negar o que está dicindo vostede, porque entonces, si chegados a este punto non entendemos nada de todo isto, creo que ás veces non merecemos representar os nosos veciños e veciñas. Mire, había unha praza, señora concelleira, había unha praza, efectivamente, porque esa praza veu a pleno e se convocou a través da academia, e esa persoa, despois de pasar os procesos selectivos, efectivamente se incorporou no Concello de Bergondo, e esa mesma persoa, o ano pasado, se presentou outra vez ao proceso selectivo e aprobou noutro concello, e decidiu marchar a outro concello, algo totalmente libre. Ben, esa mesma praza, mentras que non queda vacante, e precisamente veu a pleno no mes de novembro a aprobación da plantilla coas vacantes. Para que? Para que este ano, e se lle estou dando resposta á pregunta seguinte, para que este ano se poida convocar outra vez a través da Academia Galega. Recorde que temos un convenio asinado con eles, e por tanto será a Academia, que por certo xa incorporou no anuncio do día 25 de xaneiro deste ano a súa oferta, na que incluye o Concello de Bergondo cunha plaza. A partir de aí, pois será todo o procedimento que se teña que facer na GASP e que, polo tanto, pois durará prácticamente todo, bueno, pois está ben avanzado este ano, e despois deso virá a formación na propia academia da persoa que opte polo Concello de Bergondo, porque además van, en función dos resultados obtidos, van seleccionando a praza que máis lles interesa. Con lo cal, ata o ano que ven, este Concello non vai a dispoñer de outra praza, outro axente ocupando a plaza de policía local. ¿Y me quiere decir usted a mí
de lo que yo le he preguntado, ¿qué diferencia hay con lo que me ha contestado? ¿Por qué me tiene que decir si tengo que representar o no tengo que representar a los vecinos? Pois yo digo, precisamente porque vostede xa empezou dicindo que onde estaba entonces el policía que había estado aquí que logo ya se había ido. No, Pois, no, señor. Pois aparentemente foi iso, no, incluso. señor, me ha entendido muy mal. Últimamente Mire, me entiende muy mal. Mire, Y dice lo que sabe, yo no digo. ¿Y sabe por qué le entiendo mal? Porque a siguiente pregunta é, ahora mismo Sí, sale un policía en sí. activo, estando en un año Sí. nuevo, ya ha solicitado la nueva incorporación. Claro que sí. ¿Hay ya un agente seleccionado? Mire, ¿Hay ya un agente seleccionado? Claro, vale. ¿En serio? Le ¿Por dónde? pregunto, de Vale, acuerdo. pues- y yo pues- le digo, La Voz de Galicia, dice usted. Señora aparte de concelleira, que- en serio. No, no, en serio, rogos y Dice preguntas. usted- Y no hay. Ya y, lo sé. Pues Bueno, pase entonces a la me hace el siguiente favor y pregunta. retira lo que ha dicho de si no yo retiro no tengo que representar a no nadie. retiro absolutamente nada, Usted señora dice, concelleira. en Quere La Voz de quere vostede continuar con No, rogos no, es y que no me preguntas? parece, es que me ha faltado. Por Usted ha supuesto dicho, que le no me faltei. tiene, pues no me tiene que faltar, perdón. Pues sí, en este caso sí, señora Bueno, usted concelleira. ha dicho porque en La ás Voz de veces- Galicia que ¿O en qué? este año, lo mismo que he dicho ahora y que yo le pregunto, no le pregunto nada más que lo que usted ha dicho. Yo Pues le ya estoy está. diciendo, si ha dicho en La Voz de Galicia que tiene esa plaza, que esa persona o otro lugar puntualiza, que el sistema no permite cubrir esa plaza con otro policía en este año, por lo que no fue posible ampliar la plantilla. Entonces, eso lo dijo del 2020, estamos en 2021, yo le pregunto, como ya estamos en un año nuevo, ya está previsto, y usted me ha contestado con una convocatoria, ya está, es lo que yo quería saber. Y me ha dicho que ya se hizo esa convocatoria, hasta ahí, no hace falta nada No, más. incluso lo vostede demás pregunta sobra. si hay un agente seleccionado. Claro, si ya está ese proceso, si está, pues no está seleccionado, Seleccionado. pues me dirá, no está seleccionado porque estamos empezando Bueno, y acaba de señora, empezar en la serio, convocatoria. señora concelleira, Vale, despois vostede vale, pregunta dígame. que por qué non se Yo solo- poñen yo solo digo eso, vale. as respostas nos rogos e preguntas. Ben, seguinte pregunta, si vostede quere. Sí. El curso de seguridad en plantas petroquímicas. ¿Cuántos alumnos tuvo? ¿En qué instalaciones se impartió? ¿En qué lugar se hicieron las prácticas? Se iba a impartir en marzo, se tivo que suspender, se realizou o 16 ou 17 de xuño. E pola situación que se xerou, pois algunha das persoas previamente inscritas pois non fixo despois o curso. Foron, por lo tanto, ao final 15 participantes, a parte teórica, como na maioría dos cursos se fai no edificio de usos múltiples que está no polígono de Bergondo, e a parte práctica nunha nave en Sabón que conta cos requisitos para levar a cabo esa formación. A empresa xa ofertaba un bus e despois sí que é certo que pola situación do COVID o Concello tivo que asumir outro bus precisamente para poder cumplir coas normativas COVID daquel momento. ¿A qué se debe el gasto de más de 1.000 euros en la venta de madera amontonada en la parcela del polígono industrial? ¿Cuánto fue el importe obtenido por la venta? Non hai ningún gasto, foi un ingreso. Despois de abrir ofertas, o que máis ofertou pois foi esa cantidade. Era unha cuestión que xa figuraba no prego de prescripcións da limpeza dos taludes do polígono. Unha vez copiada, se vendía e se ingresaba, non se gastaba. Pues es que aparece en los gastos de los contratos No, menores. no aparecen los gastos de los contratos menores, No, que no. gastáramos 1.000 euros en madera. 800. No, Es un ingreso, entonces. sí. Número 15. El gasto de más de 5.000 euros en tablets, ¿cuántas han adquirido y a qué departamentos se han destinado? Se mercaron pois 6 para urbanismo, secretaría, intervención, policía local e servicios sociais. Seguramente este ano será outra partida que se vai a dotar ben polo tema tanto pola situación COVID como pola administración digital. Por favor, perdóneme, repítame. Bueno, intervención hay otra, esa es un gasto aparte, ya sé que hay una factura aparte, pero me dice... En urbanismo, secretaría, en a policía, en servicios sociais. 5, ¿no? Claro, pero que xa lle digo, pois Bien, todas. Bien, perfecto. No, 6 ao final, porque tamén hai outra intervención. Muy bien. ¿Qué coste ha tenido la contratación de la empresa Giga Gabinete de Ingeniería SL por toda su intervención en las subvenciones del IDAE para la obra y suministro y renovación de la iluminación pública? Pois tivo e ten, porque ainda se vai a executar a segunda fase dentro de pouco e se fai a dirección tamén de obra. Ten, por lo tanto, en total un custe de 78.045 euros con IBE. Nestes dous plás, nos que lembro que obtivemos 1.997.384 euros de subvención, en donde ademais era subvencionable non solamente a obra, senón tamén precisamente os custes que conlevaban para eso, tanto memorias, redacción de proxectos, dirección de obras e demais, son cuestións que son subvencionables tamén pola propia convocatoria do IDAE. ¿Pero al 100%? ¿Al 100%? No.
No, nesa subvención nos pagábamos o 20% tiña que asumir o Concello e así veo a pleno. Lo sé, en el importe de subvención, pero en concreto lo que nos cuesta esta empresa que hace todo este trabajo también es el 20% de esto. Claro, forma parte Bien. do global que é subvencionable. O sea, que de aquí solo pagamos el 80% de estos 78.000 euros, el Concello solo va a pagar el 80%. No, ao contrario, pagará o 20%. O 20, vale, bien. Si no se la pongo en el siguiente pleno, no le importa. No pidieron presupuestos a más empresas, solo fue a esta, ¿verdad? Sí, solo esta. Solo a esta, vale. Sí, claro. No se pueden pedir. Nada más, Eso é porque gracias. pedimos porque traballamos con varios redactores, como lle decía antes. Algún rogo pregunta máis? No. Ben, Gracias. boas tardes, levantamos a sesión. Entonces, ¿qué? Nada, ¿no? Nada, no, pero lo voy a llamar ahora. Porque lo tengo que hacer aprobar, pero no, me tiene que decir cómo cerrarlo. No, que no hay. No grabó. Bueno, Y no grabó, grabó un no se vio. poco, pero no. Del vídeo, otra vez. Es por el tema de... Vale. Vale, vale.